Moi boas tardes, benvidos a esta final da Copa da Costa 2026. Hoxe aquí en Vimianzo vamos disfrutar do día grande do fútbol costeiro. A esta final chegan dous auténticos equipazos. O Muxía, comandado por Sergio Pataca, que hoxe xogará a súa segunda final consecutiva e tratará de levantar o seu primeiro trofeo despois de 3 finales. Falamos do Muxía, por aquí xa chegou Álvaro Rodríguez saludando a todos os xogadores. Un home dos que vai a estar moi nerviosos na parroquia de Muxía. Por outro lado, o Malpica de David Baña, cuarta final, un título, dúas finales onde caeu ante os Sayas e a Esteirana no ano 75 e no ano 2013. Con nos hoxe hai moita xente porque en este evento que transmitimos aquí en YouTube, no YouTube de Que Pasa na Costa, temos moito que agradecer para poderos estar aquí. Desde o Concello de Vimianzo, con Manel e Roland a cabeza, xentes do carrusel, segundos adestradores, delegados, incluso árbitros, directivos, aficionados, que cada fin de semana nos fan chegar os seus resultados para poder darlos en directo. Directivas dos clubs da Costa, un traballo mal pagado, moi mal pagado, un traballo moi grande que fan cada domingo, cada fin de semana. E tamén a Asociación de Nova Creación, a Asociación Asfaco, que este ano chegou tamén a Costa. E, por suposto, a Real Federación Galega de Fútbol, comandada por Pablo Prieto. Un sinfín de patrocinadores que iremos desgranando pouco a pouco nesta tarde soleada aquí en Vimianzo, para que Pasa na Costa poida chegar a todos e cada un dos sitios donde alguén queira ver esta final, xa que non a poidan ver en situ. Comigo están ao meu carón aquí dous grandes do fútbol da Costa. Por un lado, Bruno Méndez. Boas tardes, Bruno, árbitro. Boas tardes, Óscar, que tal? Moi ben, que nos axudará hoxe aquí ca tarea arbitral, evidentemente. Unha tarea arbitral que non é nada fácil, que ás veces pois non somos todo buiños que debíamos de ser, pero para eso están eles, para levarnos polo rejo. Bruno, antes da presentación dos equipos, antes dos 11, quero que nos fales xa do trío arbitral, quero que nos presentes o trío arbitral. Vamos a dar ese inicio a eles porque creo que tamén o merecen. Gracias, Óscar, gracias a Que Pasa na Costa pola invitación, que sempre é un agrado que conten con nós. E nada, neste caso é cuarteto arbitral, como non pode ser menos nunha final. Como árbitro principal, Alfonso Camaño, árbitro primer regional, árbitro xa con un bagaje amplio na categoría. Leva varias temporadas xa chamando as portas da preferente. Este ano quedouse tamén moi cerquiña dese playoff e dese posible ascenso. A carón dele estará outro incombustible como é Diego Grille. Ese sí que vai estar nos playoff, na fase de ascenso. Confiemos que sexa xa un candidato firme e que nos dé unha alegría máis aquí na súa delegación. Como asistente 2, David Castro, emergente, Pontecesán, con moito futuro por diante. E cerrando o cuarteto, o noso compañeiro Manuel Castro Mouzo, natural de aquí de Vimianzo, e xa un veterano das nosas ligas. Pois moitas gracias. Decir tamén que deste cuarteto arbitral, ben correxido por Bruno, primeira corrección da tarde, Alfonso Camaño xa arbitrou esta temporada un Malpica Fisterra de Copa, onde os malpicáns ganaron 4-1, co cal pois é un bo recordo para eles. E tamén arbitrou da primeira regional o Muxía Racing San Lorenzo de Santiago con resultado de 1-1. Manuel Castro, cuarto árbitro, arbitrou as semis do Malpica, tamén de bo recordo para o Malpica porteño, que se decidiron nos penaltis. E Que Pasa na Costa é Ubaldo Cerqueiro a dirección, evidentemente. Hoxe temos con nós os mandos técnicos a un crack, a Pablo Álvarez, que é o artífice de que hoxe estemos aquí, de que poidamos retransmitir esta gran final. Os nosos parabéns polo traballo espectacular que leva facendo todo o día e toda a semana para que hoxe poidamos disfrutar desta final, e vos tamén, evidentemente. E a outra pata de Que Pasa na Costa está mirando o móvil porque ten a cabeza en Pucela, e
Alberto Pose. Alberto, boas tardes. Moi boas tardes, que tal? Como estás? Contento. Nervioso? Sí, un pouco, pero non polo que estou vendo, senón polo que deixo de ver. Polo que deixas de ver? Sí, polo que deixo de ver. Ui, que deixas de ver? Confías nese ascenso en Pucela? Confío. Moi Confío ben. que hoxe poidamos celebrar ese ansiado ascenso do Depor e tamén, bueno, por disfrutar desta magnífica final que o tempo axuda, demasiado calor ao meu gusto, pero un día soleado. De momento o campo Irmandiño de Vimianzo está cheo de xente, esperamos que haxa máis xente e a disfrutar desta final da Copa da Costa con dous equipos costeiros, por decirlo de maneira, puros, non? É dicir, un Muxía e un Malpica. Vouche por non apreto. Alberto Pose, como todos sabedes, é natural de Cerqueda, Sí, parroquia do Concello de Malpica. afirmativo. Con quen vai Alberto Pose hoxe na final? Home, vou dicir que vou ir con Malpica, non? Vas con Malpica? Por proximidade, por cercanía, porque coñezo o clube, porque coñezo moito dos xogadores, porque coñezo ao míster, porque recoñezo unha labor que acaba de facer esta xunta directiva que colliu un clube morto a nivel deportivo e a nivel social e foron capaces de ascendelo, de mantelo nesta categoría e dicío fai escasamente 10 minutos con dous aficionados do Malpica que creo que esta final da Copa da Costa é a guinda perfecta para demostrar que este Malpica rexurdiu con moita forza e que o que conseguiron, repito, esta nova xunta directiva pois é difícil de facelo e un premio moi merecido para todos eles, non? Pois moi ben, temos con nós por aquí tamén a Ubaldo que non para quieto. Ubaldo está nervioso, está inquedo e vamos a proceder a facer, Ubaldo, unhas verbas para a xente. Bueno, temos unha sorte hoxe de ter aquí a estes profesionais aquí retransmitindo. A verdade é que é un gusto contar con xente con tantas ganas de contar o que pasa no fútbol da Costa, co deportivismo con un medio ollo posto en Valladolid, pero dá gusto ver cando contes por aí adiante que se xoga o equipo da provincia o ascenso a primeira división e que, sin embargo, en Vimianzo hai 2.000 personas. Se verá chegar a ver hoxe igual. É probable. Vendo un partido de fútbol modesto, unha Copa da Costa, entre un equipo de primeira e outro de segunda autonómica, a verdade é que é increíble isto que pasa no fútbol da Costa, é verdadeiramente increíble. A verdade que o campo municipal de Vimianzo Irmandiños presenta un aspecto espectacular, está cheo a rebosar. Isto é o bonito do fútbol da Costa e a verdade que é un orgullo poder estar hoxe aquí. Como todo final, pois hai dous 11 protagonistas e vamos a dalos ahora para todos vos. O Muxía sale con Bouci, Iago Muiño, Carlos Costa, Antón Pose, Mateo Trillo, Brais, Adrián Alcaina, Mauro Romaní, Robert, Manu Nogueira como capitán e Fran Moreira, o pichichi da Liga da Primeira Regional, en punta. Para cambios quedan Joel en portería, Anxo, Michael Vilela, o eterno capitán, Víctor Romaní, Julián, Isma Pose e Manu Martínez. Entrenador, Sergio Pataca. Delegado, Felipe Vilela. Polo Muxía, sairán de inicio. Na portería, Suso, que ademais hoxe está de cumpleanos. Carrumba, Damián, Garci, Cristian, Adai como capitán, Fran, Fabián, Raúl, Isaac Rojo e o pichichi do equipo, Seidu. Para cambios, Saúl, Anxo, Chicha, Pepucho como porteiro suplente, Villar, Brais e Reisía. Adestrador, David Baña, segundo adestrador, Charro e delegado do equipo, David Costa. Falábamos con Alberto Pose como seguidor do Malpica hoxe e temos aquí un seguidor que eu pensei que está nervioso. No, lo siguiente, don Álvaro Rodríguez, por favor, da lonxa de Álvaro, unhas verbas, un pronóstico para esta final, contanos. Que tal? Moi boas tardes a todos. Eu penso que un 2-0. Vamos a ganar 2-0. 2-0. Sí. Quen vai marcar? Vai marcar Fran e vai marcar Manu. Fran e Manu.
É máis, vonche dicir máis, 3-0. 3-0. Porque nas finales Víctor Alcaina vense arriba. Vense arriba e vai marcar o terceiro. Exacto. No tempo de desconto. Sí, Imaginaste? sí, válame No, perfectamente. imaginaste que acertáramos. Hai un ano, amigo, estábamos ali nunha batalla destas, Nunha doble final. nunha doble final. Doble final Sí, señor. entre o Dumbría e Muxía, tanto femenino como masculino. Falábamos de Paloma Lago, acordas? Sí, sí, señor. Acórdame. Sí, señor, estaba de Pero, moda, mira como pasan los E tíos. ahora está Zapatero. E ahora está, ¿dónde está? Non queira Dios que non entre aquí. Como é que blanquea as fillas de Zapatero se son góticas? Bueno, vamos deixar a política e vámonos centrar no que nos toca, Álvaro. 1 millón e moita sorte. Millón para todos, veña, sorte para todos. Pois aquí está o sempre agradable Álvaro, da Lonxa de Álvaro, que a verdad, Bruno, si tes que ir un día por Muxía coa túa familia e comer nun sitio espectacular, recomendación pura e dura, Lonxa de Álvaro. Tomo nota, Óscar. Alberto Pose, que esperas desta final? Cales poden ser as claves desta final, Alberto, ao teu modo de ver? Bueno, pues eu creo que esta final vendo ahora a climatoloxía, este calor, que de verdade que é sofocante, non me quero imaginar estar ahora aí detrás do balón, pois creo que é un factor que vamos a ter que ter en conta. Creo, Bruno, que nos recordabas a principio desta retransmisión que solicitaron os dous clubes unha pausa por hidratación, por favor, perdón, confírmamelo. E bueno, eso deixa claro de que os dous equipos teñen unha preocupación por este tema e que lle vai afectar aos dous equipos, por suposto, e despois vamos a ver en principio que ritmo van a sacar os dous equipos, tendo en conta a calor que fai. Bruno, como debe manejar neste caso un cuarteto arbitral, pero sobre todo o árbitro principal, como debe manejar esta final o teu modo de ver? Bueno, ao final, pues, como a calquera outro partido, quer decir, non deixa de ser un partido importante, pero non deixa de ser un partido de fútbol. Entonces eu creo que onde vai marcar máis o devenir do partido quizás sexa pues, esas primeiras faltas ou incluso ese primeiro nivel ou criterio para marcar o listón de faltas. Aí onde se vai ver o criterio e a forma de levar o partido. Quer decir, é un árbitro moi dialogante, un árbitro cercano, é un chaval novo, con ganas de arbitrar o partido, pero bueno, creo que sí que esa pequena veteranía que fui adquirindo cos anos vai axudar a levar mellor o partido. Pois aclaradas as nosas dúbidas, vamos facer un pouquiño de memoria cos dous equipos, a súa trayectoria nesta Copa. A escasos 10 minutos de que arranque esta final, en nada salirán os protagonistas. Temos que decir que o Muxía arrancou en 16avos cun empate a 0 en Verdillo ante o San Lorenzo, nunha eliminatoria que foi aos penaltis, e nesa eliminatoria o protagonista pois foi Iván Bouzón, o porteiro de C, enrolado nas filas do Muxía, que ademais de ter algún penalti, pois marcou o penalti decisivo para o pase dos muxiáns. En octavos cruzáronse co Camariñas, dous equipos da primeira regional, pero aí o Muxía sacou a súa mellor versión e con 2 goles de Manu, un de Adrián Alcaina e un último de Charlie, certificaron un 4-0 no que conseguiron o pase a cuartos, onde se enfrentaron a un Castriz, no que ese resultado foi de igualada aún, con gol de Ismapose por os muxiáns, e donde de novo os muxiáns pasaron a penaltis, sendo Fran Moreira o goleador final, o que dou o pase a semis, donde se enfrontaron un dos favoritos da competición, que era o Sofán por categoría, un Sofán que sucumbiu ante os muxiáns. E eu que presenciei aquel partido, a verdad que o Muxía realizou un partido moi completo, e os goles de Manu e Fran deronlle o pase a esta final. Para min hai un protagonista nesta trayectoria de Muxía, nesta Copa, que non é outro que Iván Bouzón, porque non só parou, que para moito, sino que marcou un gol en Verdillo de penalti para darlle o pase ao seu equipo, e ante o Sofán o segundo gol de Fran Moreira é un pase medido que deixa só ante o porteiro a Fran Moreira, que resolve de maneira espectacular.
se me permites igual tamén o protagonismo deste Malpica, non sei se ti ou todos estamos aquí estamos de acordo, é Suso, non? Que nesas tandas de penaltis que foron tan frecuentes nestas eliminatorias, seguro que tamén foi protagonista como nos vas a contar. Entonces os dous protagonistas nestas eliminatorias, aparte do Muxía de eliminar o que creemos todos que era o candidato número 1 ou un dos candidatos, que era Sofán e Dumbría, que tuveron nesa primeira eliminatoria e caeu o equipo dumbriés, pois nestas eliminatorias previas os protagonistas foron os dous porteiros dos dous equipos. E a iso vamos, a esa trayectoria do Malpica na Copa, un Malpica que xugou un partido máis que o Muxía, pois tuvo que xogar previa co Buño e resolveu na cun 0-2, onde os goles foron de Pablo e Cristian. En 16avos, o Malpica rendiu visita ao Lira, sóname de algo ese equipo. Pasou por ali o equipo de David Ibaña ganando 4-1 con 2 goles de Seidu, un de Fran e un de Raúl Reigia. O gol do Lira foi obra do xuvenil Cibrán. En octavos o Malpica enfrontouse ao Fisterra, equipo de superior categoría naquel momento, pero os malpicáns non se achicaron e gañaron 4-1 con goles de Raúl Rodríguez, Fran, Colombia en propia meta, Cristian e o gol fisterrán sería de Dani Yerba. Nos cuartos de final, empate ante o Corme, 1-1 en os penaltis, estes penaltis que facía referencia Alberto Pose, un fallo de Aitor deulle o pase ao equipo malpicán a semis, que se encontrou co Porteño. Esa eliminatoria de semifinales chegou aos penaltis e aí, de novo, o Malpica volveu a pasar con un gol de Saúl, un gol que lle deu o pase a esta final que hoxe vamos a disfrutar. Eiki. Alberto, como andas de oído? Alberto, como andas de oído? Mal, sabes o que mal? Mal. Pois recoméndoche a clínica Oe máis en Cela Línea Ordes, amigo. Pois gracias. Un dos nosos grandes patrocinadores. Que ben che collín, Biches como hilo, E falando de hilo, Alberto, vouche facer unha pregunta, a ver si a Bruno tamén, Bruno. A ver si son capaz de responder. A ver si eres capaz de responderna. O Malpica xogou unha final no ano 75. Vale? Estás atento? Sí. Ante Asteirana. Sí. Que ten en común esta final con esta e co partido de Pucela? Ostras. Alquilar. Nesa final entendo que o Malpica foi cando foi campeón, non? Foi campeón. Sí, foi campeón o Malpica. No, caeu derrotado ante Asteirana, perdón. O Malpica foi campeón no 85 ante Cabana. Pois non. Caeu derrotado no 1975 ante Asteirana. Si hai que relacionar con Valladolid, falaremos dun ascenso. No. Saltan os equipos ao campo co cuarteto arbitral en cabeza e unha nube de fotógrafos están a realizar a súa labor aí. Espectacular o ambiente, as dúas aficións en pé, aplaudindo os seus xogadores. Qué bonito o fútbol da Costa. Decíamos, brevemente, esa final ten un hilo conductor. Esa final xogou un juvenil da Asteirana. Ademais foi dos destacados dese partido, que era José Luis Vara. José Luis Vara gañou esa final casteirana, acabou sendo adestrador do Malpica e foi gran capitán dun Depor que pode ascenderos en Pucela. Pues tristemente, José Luis Vara deixounos fai 17 anos, un 23 de abril. Desde aquí, o noso homenaxe a unha figura que seguro que hoxe empurrará para que o Depor en Pucela saque os 3 puntiños e toda a Coruña e todo esteiro que sexa do Depor o festexe. Xa están os equipos no campo. Esto respírase fútbol polos 4 costados. E creo que hai moitos nervios agora e moita xente. Alberto, como ves o ambiente? Non vexo un ambiente, vexo un ambientazo. Durante toda a semana estábamos falando sobre o tema do Depor podía afectar ou non a afluencia de xente hoxe ao campo de Irmandiño e quedou claro que non afecta, non? Independentemente, dicía fai escasos minutos Ubi que o equipo da provincia se está xogando un ascenso a primeira división, un ascenso tan desexado e finalmente pois non. Hai que destacar
que tanto Muxía como Malpica evidentemente son dous equipos que moven e mobilizan moitísima xente xa de maneira diaria nas xornadas que xogan habitualmente. Hoxe queda demostrado que ante unha final tan esperada e tan concurrida como estamos vendo, pois que son dos equipos que mobilizan xente, que están socialmente moi arraigados ao equipo, son dos equipos donde a maioría dos seus xogadores son do pobo, e a final o que falamos do fútbol da Costa é o fútbol da Costa, é o fútbol de Malpica, o fútbol de Muxía, fillo de Vimianzo, é o fútbol de C. Todos os equipos están representados con xente da casa, con amigos. A palabra amigos esta semana en varias entrevistas dos futbolistas quedou claro, e eu creo que é a máxima representación do que queremos trasladar do que é a esencia do fútbol da Costa. Equipos arraigados ao pobo, unha identidade clara e con xente da casa, non? Con rapaces do pobo que consiguen uns obxectivos, como neste caso é xogar en primeira, un ascenso a segunda como no caso de Malpica, é unha gran final como nos van a deleitar estes dous grandísimos equipos. Bruno, da parte arbitral, estes tres rapaces, porque Manuel, bueno, está exerce de cuarto e xa, digamos que ten xa unha experiencia, está un poquinho máis rodado, pero estes tres rapaces que van a estar no campo, que lle recomendas ti ahora mismo? Como deben de gestionar os momentos, estes previos, os nervios? Como lo ves? Dixen yo pola mañán, volvo a repetir ahora, que o disfruten. Estes partidos, igual que para os equipos, é un premio. A súa temporada hoxe vese resumida neste partido. É dicir, para eles fixeron moi boa temporada os tres. E polo tanto, considero que é un premio para eles. Que o disfruten, vai se ver reflejado na forma do arbitraxe. Estamos a punto de empezar. Os nervios previos a esta final, unha final que a xente, sobre todo os xogadores, pois desde semifinales hasta aquí tiveron un largo parón, un largo tempo, e decía, eu tive a oportunidade de falar con algún xogador de Muxía que xa necesitaban que chegara o día, e o día chegou. Vai arrancar o Malpica con Seidu, que vai ser o xogador que poña o balón en xogo, e Adai pode ser un dos xogadores que marquen a diferencia por parte Malpicán, Alberto. Sí, eu creo que Adai. Hai que decir unha cousa do Malpica, non? Que hoxe falta, para min, humildemente, creo que un dos mellores xogadores que ten o Malpica, que é Luís. E ante esa ausencia, pois eu creo que Adai... Alberto, arranca o partido. E Manu Nogueira, que saltou a presión e roubou o primer balón. Aí está Adrián Alcaina, que intenta xogar con Mauro. Falta de Mauro sobre o xogador Malpicán. O balón parado pode ser unha das claves neste partido, donde os espacios, pois neste campo, que son un poquinho máis reducidos que a Arliña ou a Pedra Queimada, poden xogar un aspecto importante. Saque de banda no lateral da área, defendida por Iván Bouzón. Hacia la vai o número 18, Raúl, que vai sacar de banda, carga área. O Malpica con moitos xogadores. Balón largo de Raúl. Saque de porta. No, da córner o árbitro. Bruno, primeira decisión que protesta con os xogadores muxiáns. Sí, queixase un poquinho tanto Iago como Iván Bouzón como central dunha posible falta. Para min simplemente unha posible disputa. Quero dicir o que falamos antes, quero dicir que as faltas na área deben ser cousas claras, evidentes. En este caso, pois creo que acerta na decisión, porque ao final é unha xogada moi tenue. Aí vai o balón ao segundo pau. Deixa pasar Anxo. Antón, perdón, confundíme de irmán. Anxo Pose, Antón Pose, vanme xogar unha mala pasada hoxe, xa vos aviso. Con ese apelido seguro que fai ben. Ademais, tamén está Isma Pose, que é familia dos dous. Os Pose, como ti, Alberto, sodes maioría. Recibe Manu, que a verde. Aí vai Mauro Romaní. Mauro para Manu. Manu, cae o xogador Malpicán. Aí vai Mauro, corta Adai. Adai para Garci. Perdón, para Damián. E Damián retrocede a Suso. Suso, que golpea largo.
o Carnotán Brais que acolle. Balón para Fran Moreira que golpeou sobre a zona de Roberto, pero non chegou Roberto. Sale o balón por línea de banda. Vai sacar o Malpica. Saca de banda o Malpica. Ahí está cargando a banda. Intenta recibir Fran. A Antón que se adianta a Seidu. Home a vigilar porque este rapaz ten moito gol. Xogador senegalés do Malpica leva o gol na sangue. Vai sacar de banda Isar Rojo. Pide calma o árbitro. Parece ser que está sangrando isto. Antón, sí, efectivamente. Para o partido moi ben, con moi bo criterio Bruno, o árbitro, porque hai un xogador que está sangrando. Antón Pose. Correcto, efectivamente. Reanuda su xogo, o Muxía con un xogador menos. Saca Isá sobre Seidu, saliu Mateo ao corte. Aí está Brais. Robert, que tarde nos dou Robert o ano pasado en C, Alberto, vaya partidazo se largou o xogador muxián. Eu creo, teño que dicir que a pesar da derrota, eu creo que o Muxía a nivel individual demostrounos que ten unha calidade brutal, non? Como ben dices, con Robert, pero sobre todo con este futbolista que está tocando o balón con Manu Nogueira. Aí vai o Muxía. Intentou Robert contactar con Manu, pero o balón vaise largo. Chegou un Suso que golpea sobre a zona de Mateo. Mateo que se defende, corta de cabeza. Aí hai unha loita entre García e Mauro Romaní, que se salda con balón de banda para o equipo de David Baña. Un Malpica que fixo unha primeira volta espectacular. Para de novo o partido do árbitro porque ten que darlle acceso tras o sangue na faciana do xogador. Ten que dar permiso para entrar. E xa está dentro do campo. De novo Isar Rojo sacando de banda sobre Seidu. Aí está Antón e va, saca de banda o asistente para o Muxía, Mateo Trillo. Mateo Trillo vai ser o que pon o balón en xogo. Vamos a ver. Hai moitos nervios. Manu Nogueira, de novo Robert. Isar Rojo que corta. Manu que se fai co balón. Saltou Garci sobre Robert. Discúlpase, pitou falta ao árbitro. Deportividade, salto limpo, pero o árbitro considerou que había falta. Saca Antón. Vou ter problemas cos Antón e cos Sancho. Fíxate que Carlos Costa. Perdón, Alberto, de novo para Antón. Que opteo horizonte, decías, Alberto. Dicía que Sergio, o míster do Muxía, pide calma. Moita calma, e pídete o balón. O sea que o que comentábamos antes de empezar o partido deses nervios, pois bueno, pois el pide calma, sabe que tendo o balón o Muxía é un equipo moi poderoso e non vai a deixarlle tampouco ao Malpica que colla un poquinho de alas en dúas accións que chegan a portería claras que se poida animar. El quere ter o balón, quere tranquilidade. Bueno, pois ahora vemos eses momentos de impás por parte do Muxía de ter a posesión e a ver canto dura. Xa decían, sinestro total, ante todo mucha calma. E iso é o que tamén debe de transmitir o árbitro, non, Bruno? Efectivamente, é dicir, debe ser esa parte máis tranquila dentro desta final, o que debe transmitir esa calma, esa pausa, para que todo salga como esperamos. De novo saque de banda para Isar Rojo, que vai acabar con músculo nos brazos, porque debe de levar como 5 saques de banda xa. Digo, en menos de nada. Estará deseando que cambien o xogo para outro lado, porque de novo sobre Seidu, teno claro o Malpica sobre quen xogar eses balóns. E os balóns van hacia Seidu, pero de momento Anxo Pose Baliña está a aguantar ben del. Carlos Costa que corta de cabeza. De novo Carlos. O balón cae a Garci. Garci vai tratar de xogar con Andai. O balón vai moi arriba e chega Fran Moreira para levarla para o equipo vermello. Tacón de Fran Moreira. Aí vai Iago Muiño por banda dereita. Veloz como sempre. E saleu o corte. Moi ben Raúl. Evitou o progreso de Iago Muiño por banda dereita, que vai ser quen saque de banda. Faino sobre Carlos Costa. Un home tranquilo, unha zurda moi boa. Moitísimos xogadores con moita clase no campo, Alberto. Aí está Adrián Alcaina, capitán general nese medio do campo do Muxía. Desplaza en largo, cortou Isar Rojo. O balón que lle cae a Fran. Fran que intenta xogar con Adai, pero non é capaz. De novo Adrián Alcaina, que ten un imán para recoller todo ese balón que cae por esa zona. Mira
Alcaina hacia el horizonte, topa a Brais, e Brais con Iago, e Iago hacia a zona de Mateo. A ver quen gana a partida, non? Os Garci Adai, os Romaní Manu Nogueira, e vese que os dous equipos tamén, é dicir, moito do peligro, moito de chegar a esta final está no traballo que parece que non ese traballo que nadie quere ver, que é o de Garci e o do capitán Adai no Malpica, non? Olla Mauro Romaní, Mauro Romaní, Brais para Suso. Disculpa Alberto, pero a ocasión reclamaba que fuera narrada. Internouse por banda izquierda Mauro Romaní, e con ese habitual zig-zag seu foise desfacendo de rivales, o balón caeu a Brais, e Brais puido golpear a portería. Adai, balón largo. Tranquilidad total, porque está Iván Bouzón para tranquilidad de Domusía. Golpea largo, pide, como decía antes Alberto, pide calma Sergio, que lle pido seus que teñan paciencia, que teñan calma. Balón largo, o balón chega a Fran, non levanta a línea, bo balón de Fran para Seidú de cabeza, e ao primeiro remate con certo peligro do Malpica. Seidú que alenta a súa afición, está empezando a porse bonito o partido. O que falamos, non? De ter o balón, o Muxía quere ter o balón, quere estar tranquilo, pero se o Malpica chega, vese con posibilidades, vese con gañas, e repito, ten xogadores como, por exemplo, Adai, non? Que vemos que é un xogador pequeniño, que igual o vemos feble. Pequeniño é Messi tamén. Sí, é o que che iba a decir, pero si nunha conducción de Adai sempre xenera peligro, e o acabamos de ver nese pase que lle acaba de dar a Seidú. Dicir, son equipos que, ademais do colectivo, pois teñen xogadores que a nivel individual poden decidir un partido, non? Pois verémolo, fíxate ahora apreta Garci sobre a Alcaina, que non lle queda máis remedio. Destaco moito o traballo de Garci, sí, parece que non xogar sobre Iván. Parece que non está, parece que é o típico futbolista que nadie aprecia porque non é igual, non é o xogador máis talentoso, pero é o que máis traballa, o que máis se esforza, o que recolle todo. Olla a chegada do Muxía, olla a chegada do Muxía. Alberto, pero actualidad manda, es lo que manda na final son os goles. Ahora mismo Muxía por diante no marcador, unha acción por banda dereita donde recibiu Fran Moreira, e o centro segundo pau con moitísima espacio para recibir Robert. Fixo o 1-0 para o equipo de Sergio Pataca. Pois 10 minutos van e xa temos o primeiro gol. Falábamos de chegar á portería, de xenerar peligro, de decirlle ao rival, oye, eu estou aquí e veña polo partido, quero ganalo, e, bueno, pois o primeiro golpe neste partido dá o Muxía. Ahora vamos a ver, se antes pedía tranquilidade Sergio, vamos a ver ahora a outra versión do Muxía, a ver que fai, e tamén vai exixir outra proposta ou dar un pasiño máis ao Malpica, non? Entonces, bueno, nestes minutos que quedan da primeira parte, pues vamos probablemente ver outro partido. Bruno, a xogada totalmente aseada, non? Sí, é o que me estaba fixando eu, balón en largo a espalda do defensor, centro segundo pau, xogada clara, nítida e nada, 1-0 para o marcador. Pois adiántase o Muxía, aí está Robert de novo, foi protagonista en Ceo ano pasado e volve a ser honesta con un auténtico golazo no segundo pau. Aí buscaban a Mauro Romaní, pero non chegou o balón. E o saque de banda e para o Muxía. De novo o balón nos pés de Antón. Antón xoga con Carlos Costa. Conduce Carlos Costa. Xa vamos a ver, xa vos adianto que vamos a ver un central que é Carlos Costa, que se vai incrustar moitísimas veces en zonas máis adiantadas do campo. Algo que ten moi traballado o equipo de Sergio Pataca. Aí está Mateo Trillo. Mateo Trillo que abre en banda para Robert. Robert que se trata de ir. Corta.
Garci, o balón para o número e todo. Malpica que non é outro que Cristian con Adai, falta de Carlos Costa, que como vos digo, colle a mochila de Piqué e arranca para arriba sin ningún medo, un rapaz que ten unha perna esquerda maravillosa, que ten moito fútbol nas súas botas para ser central e o que queira ser. De familia lle ben. De familia lle ben, como o seu irmán pequeno, Pablo, outro zurda que cuidado, que seguramente veremos no futuro, se non o vimos xa o ano pasado, co equipo de Pablo Conde. Ahí está Garci para Damián. Damián, que aguanta o balón, xoga largo sobre Fran. Cortou Mateo e Adrián Alcaina, claro, o balón para Carlos, apreta Seidú, Iván. Un xogo de pés maravilloso. Xoga con Iago Muiño. Aí vai de novo Carlos. A enésima aventura de Carlos en ataque. Xoga con Brais. Brais abre para Fran Moreira. Calco da primeira xogada. Donde chegou o gol. Aí vai Fran Moreira. O segundo pau. Mauro. Gol de Mauro. Gol de Mauro. Gol de Mauro. Gol de Mauro Romaní. Gol de Mauro Romaní. Si o ano pasado, cando marcaba o primeiro. Fran Moreira. Eu cantei gol de Mauro. Pois anticipeime un ano, Alberto, Hoxe sí, Mauro Romaní, que o celebra ca parroquia muxiana. Esa banda dereita está facendo moito dano. Esa banda esquerda do Muxía sufre moitísimo. Pois chegou o gol de Mauro, non de Mauro Romaní, que tanto leva pelexado con este equipo, e ao final pois ten o premio desta final. Segundo gol e segunda asistencia de Fran Moreira. Entonces, ollo, son 2 goles, minuto 13, Óscar, minuto 13, Alberto. De verdade que se lle pon de cara ao equipo muxián e bueno, vexo xa tamén moita alegría no equipo de... Queda moito, Alberto, queda moito as finales de Copa. Teñenos acostumbrado a cousas máis raras. E ahora Sergio xa lle di, seguimos, vamos a decir que... Por menos mal que Sergio pedía tranquilidade. Sí, pero ahora xa dice un poquinho máis. Aí a ten Adai. Adai xoga con Cristian. A afición de Muxía evidentemente está que, vamos, non o cree. Balón largo. Corta Iago Muiño, un auténtico peligro xunto con Fran Moreira en esa banda dereita. Brais que se equivoca e xoga para que reciba o conxunto Malpicán. Aí está Garci, que Garci xogou con Damián xogou para Suso que golpea largo. Aí está Cristian que abaixa, pero aí Robert ponse diante, leva o balón. Xoga Robert para Brais de novo vai cargar a banda dereita. Balón espectacular a Fran Moreira. Non hai fora de xogo. Recibe Fran. De novo no pico da área. Lateral da área. Manu que vai buscar. Fran saca o centro. Robert que golpea. E Suso que para. Trata de sacar rápido Suso, pero non o considera oportuno porque hai certo desorden nas filas malpicáns. Espera que o equipo se ordene. E xoga en largo para Garci. Garci que xoga. Levantou a bandeira. O línea Bruno. Nada, a verdade que incluso nos colle a nos tamén en línea co xogada, un claro acerto de Diego, así que nada, xogada moi ben acertada. Acerto do línea, vímolo bastante claro, incluso Bruno que está mellor situado, un metro mellor situado que nós. Cantou ese fora de xogo. Recibe Anxo para Mauro de novo con Anxo, e aí está a salida de balón con Iván Bouzón, que é un luxo para poder sair co balón xogado. Romaní para Costa. Aí vai Carlos Costa. Ahora sí que están tranquilos, Sí, ahora van a esperar que o Malpica veña e despois Iván Bouzón, que asponde onde quere, pois xoga con Fran Moreira que se vai e cortou Raúl mandando balón Os pinos, como se solía decir antiguamente. Nunca mellor dito. Os pinos. En Galicia predomina o eucalipto, pero bueno, ese é outro tema que xa falaremos un día. Se me permites, Óscar, que che toca de cerca, e vendo ahora os protagonistas desta final, tráeme magníficos recordos. Porque naquela época na que sabes perfectamente que ademais os dous nos apasionou esa aventura das seleccións comarcales,
ver hoxe aquí a Fran e a Cristian por parte do Malpica que estiveron nesas seleccións e ver hoxe a Antón e demais, pois alégrame moitísimo e traime moi bons recordos. Antón e seguramente veremos a Anxo tamén. Sí. Carlos Costa, que tamén estuvo en esas seleccións. A verdad que hai moitos datos que iremos degullando a largo do partido. Aí está Manu que aguanta o balón. Ahora como se poña a xogar tamén Manu Nogueira, cuidado. Balón para Mateo. Mateo que xoga con Mauro. Mauro de tacón. Adrián Alcaina. E pitou falta Alfonso porque aí os centrales queren ser expeditivos, queren que o Muxía non domine esa zona. Cortaron esa acción cunha falta. Mateo. Zurda de Mateo para Robert. Robert que intenta irse. Ahí está. No, Mauro. Mauro para... Ollo para Brais. Protese a defensa malpicana. Malpicán. Aí sale. Pitou falta Alfonso. Desbaratou o peligro. Moi ben. Carrumba. Porque era unha xogada na que Brais fixo un desmarque de ruptura a unha zona perigosa, pero non foi capaz de definir. Vai golpear en largo Suso. Suso teno claro, Suso quere o balón lonxe, xogou en corto, perdeuna, precisamente por eso, e falta de Mauro sobre Damián. Colle o balón Cristian. Cristian que vai iniciar o xogo Malpicán. Trata de xogar sobre esa rojo, pero corta a línea de pase. Moi ben Robert, xoga con Suso. Suso xoga hacia Raúl. Raúl de novo con Damián e Damián en banda donde está o perigo do Muxía, que esa banda dereita en ataque. Bo balón, bo desplazamento, ollo a carreira, aí chegou expeditivo Iago Muiño que mandou o balón. Creemos que a córner, Bruno. Efectivamente, despexo o defensor Muxián a saque de esquina. Esa típica salida de balón que sempre dá problemas para ubicarse, saliu a banda ou córner. Cando non tendes línea esa xogada, cuidado, No, pero bueno, normalmente, si te fijas na marcación arbitral, o córner marca mirando a portería coa man esquerda, en cambio o saque de banda miraría o seu asistente e marcaría coa man dereita. Correcto, canto aprendemos con Bruno Castro. Ollo, Bruno, hai xente que di que era o mellor árbitro da Costa e outra xente, Bruno, que depende do día. Bueno, a verdad que o bo destas cousas é que non paso intrascendente, ou eres o mellor ou eres o peor. Entonces, bueno, non deixo a nadie indiferente. Eso é unha parte que sempre me gustou da miña faceta. Pois, como todo nesta vida, non? Que falen de un. Efectivamente. Ainda que sea mal. Ainda que sea mal. Pero bueno, depende do resultado tamén, Mauro que non salta, xa non saltaba de juvenil de cabeza, xa vos lo digo eu, que xa chicaba, pero el xa marcou un joliño, sabedes? Nunha final de Copa, cuidado, xa ganou unha Copa aquí, en juveniles. El, Iván Bouzón e Adrián Alcaina, creo que Isma Pose tamén, teño que facer memoria, pero aquí, co Dumbría xa levantaron unha Copa juvenil. Aí está Antón Pose, un home tranquilo, con Mateo. Mateo devolve para Antón, que sabe que é un home tranquilo e non a vai perder. Iván Bouzón quere xogar. Vai na orientar, no, aí a ten Brais. Ten peloteros o Muxía para mover o balón, Alberto? Dios, é que... si antes o dijo, balón largo. É fora. É fora. O mal documentarista, Óscar. O mal documentarista. Un mal documentarista sin ser comentarista. Efectivamente. Pero bueno. No, pero... Recibe Garci. Vamos a ver si o Malpica é capaz de meterse no partido. Damián xoga con Suso. Suso, perna dereita. Mira Alonso, golpea. Bo balón. Ollo aí. Aí está Mateo que corta, xoga. O que ter un porteiro que ten bo xogo de pés, con que tranquilidade o Muxía xoga cada unha das... Robou Dai, peligro. Vai se Dai, caño de Dai. Cortou Mateo. Grande Mateo no corte. Ollo a inclusión de Adai que foi capaz de facer un caño no borde da área. Era unha xogada moi peligrosa, pero Mateo estivo espléndido o corte. É o que dicía antes, non? Adai nesas conducións parece que non vai a xenerar nada, pero ao final con esa velocidade e calidade, evidentemente, capaz de xenerar o peligro. E creo que o Malpica necesita máis impulsos así para o que comentamos, non meterse un poquinho no partido, para verse capaz de xenerar peligro, para decirlle ao Muxía, oye, mira, que
non te relaxes que en calquera momento nos che podemos facer dano e marcar un gol e meternos outra vez dentro da final e, bueno, eu creo que por aí pasan esas posibilidades do Malpica, non por ese fútbol eléctrico de conducción e de velocidade de Adai e esperemos que así sexa, non, para ver unha moi boa final. Balón para Suso. Suso olla, Garci pide que espere, incrústase Garci entre centrales e fan unha salida de 3. Garci vai xogar hacia Cristian. Cristian descarga de frente sobre Damián. Damián que molló horizonte. Isa Rojo sube por banda dereita. Mateo mídese en un duelo con él. Aí está Mateo que está a completar unha moi boa primeira parte. O xogador de C que xa leva dende cadetes en Muxía con previo paso polo Conco. Diego que sinalou saque de banda para Muxía. O balón Anxo. Anxo que recibe as indicacións de Sergio Pataca que xogue sobre 9 porque o Malpica estaba apretando alto. E Mateo que fai caso. Rapaz Gieiro xugou sobre Nogue. Pero a Nogre defendeu no ben Garci. E o balón recolleu Raúl para xogar con Suso. Suso Abreu. O balón ten o Damián. Da medio, pero é Robert. Robert que fai unha diablura. Robert que se vai. Robert que golpea. Paradón de Suso. Mauro Romaría ao borde da área. Pitou mano, efectivamente. Moi ben vista esa xogada, Bruno. Moi ben vista por Alfonso, quer decir, é un control orientado que Mauro mete a man para intentar levarse o rebote e ben vista por Alfonso Camaño. A arbitraxe hasta ahora top. Como non podía ser de outra maneira. Carlos Costa deixa o balón atrás. Roubollo Seidú. Seidú que pide o saque de banda e David yo concedo asistente do lado da grada. Ten que ter a cabeza o pobre como un, vamos, un ruido que hai aí. Está na zona. Bo balón, ollo, fora de xogo. Levantou a bandeira asistente. Desbaratou, aínda que, bueno, a definición xa non sei se era porque vivo en línea ca bandeira levantada, pero bateu o balón en Iván Bouzón. Bruno, como viste a xogada? Pois ben, a verdad que nos collen moi ben posicionados, a defensa Muxía estaba quieta, eso axuda moito un asistente, porque claro, tes a línea moi clara, moi marcada, e ves a incursión do delantero Malpicán, e para min acerto do asistente levantando fora de xogo. Falábamoslo antes, moitísimo calor no Irmandiños de Vimianzo, e parada para beber. Aí están refrescándose os 22 xogadores e o trío arbitral. Esta parada pode vir ben para que o Malpica asuste algunha cousiña. Seguro que David Baña corrise cousiñas para intentar meter o seu equipo na final con un gol que Alberto de chegar lle vendría moi ben ao partido, Virille moi ben porque, bueno, o Muxía encontro que está cómodo ahora mismo, é dicir, tendo esa posesión do balón, tío, dicías, ten xogadores para xogar ben e moi rápido, é dicir, incluso o porteiro con Bouzón é un futbolista, un porteiro perfecto para ter a posesión do balón. Adiante, que fora un poquinho polo partido, Adai e sobre todo Garci, que fíxate esta asistencia que lle acaba de dar neste fora de xogo, collan os galóns do equipo e digan que vamos a por eles e demostrarlle que son capaces de tumbar e de marcar un gol para ver outra final, non, da que estamos vendo. Reanuda o partido. Aí está Iván Bouzón, fora da área, co balón, xogando con Anxo. Anxo de novo con Bouzón. O Malpica non apreta alto, está aí nun bloque medio, esperando a ver que fai o Muxía, pero Muxía, claro, está ganando 2-0. Que vai facer? Tranquilidade absoluta. Se con 0-0 pedía tranquilidade Sergio Pataca, ahora con 2-0, imagínate. Anxo avanza, xoga con Mateo. Mateo hacia Mauro Romaní. Mauro asegura o pase e xoga con Adrián Alcaina, que golpea sobre Fan. Dúas asistencias, o Pichichi, Ose convertiuse no asistente, vaise Fran. De novo Mauro. Move o Muxía moi cómodo. Ollo a Manu. Perigo. Manu con Robert. Robert no pico da área. Aguanta Isa Rojo. Intenta irse Robert. Vaise de novo. Golpea. E Suso desbarata a ocasión. Aí está Garci. Que se Adrián Alcaina barre todo canto aí no medio do campo. Muxián. No do Malpica e Garci que aparece para levarse todos eses balóns. Falta de Carlos Costa. Unha falta quizás innecesaria porque o rival estaba de espaldas. Se enfada o Mister Muxián.
pero xa vai golpear Suso, que lle di a Isá que avance líneas. O Malpica tratará antes do descanso de reducir esa distancia para despois na segunda parte poder ter máis opcións de igualar o partido. Aí está co balón Raúl. Raúl golpea largo, demasiado largo. Fácil para Iván Bouzón, que a controla co muslo. E que se fai con co esférico. Decías, Alberto? Eu creo que si o Malpica quere xenerar peligro e quere buscar esa opción de gol, eu creo que ten que buscar máis xogar máis sobre o que comentábamos antes, non? Con García, con Adai, non? Eu creo que ese balón largo é moi fácil a defensa muxiana e eu creo que debe de buscar máis o fútbol máis combinativo e ten futbolistas para facelo, repito, con Garci, con Adai ou incluso con Cristian, non? Que se está movendo aí por detrás do delantero para buscar. Corta Mateo. Mateo hacia Manu. Manu que descarga. Está Fran Moreira, que tiraba un desmarque peligrosísimo. Deportivistas, empezo Deportivo en nada. Está a piques de comenzar en Pucela. Eses corazóns deportivistas, como están, Alberto? De momento ben, porque ainda non empezou. Cando empece non sei nin a alineación, o sea que nin que, hombre, van salir 11, non te preocupes. De momento sí. O importante é os 3 puntos. Se salen 12 malo. Xa dicía Arsenio, o problema é cando hai suplentes, que non sabes a quen quitar do campo. Era máis fácil antes, con 11 titulares. Sí. Eu quedo con unha reflexión que sempre dicía Arsenio, cuidado con la fiesta que te la pueden quitar de los fuciños. Efectivamente. Quédome con esa reflexión. Oye, Alberto, vouche aclarar algunha duda. Dime. Aquí Ubaldo, que está en todo. Xoga Ferlo. Está en todo. Pasa má alineación. Dime. Do Deportivo. Bola canto. Si non hai novedades. Cuidado que Anxo non me quer deixar cantar a alineación. Fora de xogo de Fran Moreira. Sale Deportivo con Álvaro Ferllo. Simón Navarro, Noubi, Loureiro, Cuagliatela, Alti, Villares, Luis Micruz, Mario Soriano, Ensongo e Jeremai. Xa está. Casi nada. Casi nada. Ojo al dato. Non me sobra ningún, Non me sobra ningún. O fútbol en Galicia. Fan faltos 11. Como está o fútbol en Galicia, Onte o Celta Europa, a Europa League, o Sudé por a primeira. E aquí, pois Malpica ou Muxía saldrán co preciado trofeo, ca Copa da Costa, o mellor fútbol do mundo. En que pasa na Costa? Con Ubaldo a cabeza e Pablo Álvarez, que está a facer aquí un traballo, esto, vamos, de aquí a Canal Plus, Pablo. Bruno, fuches algunha vez por a zona de Lariño, Lira? Aí está, tiña que salir Lariño. Hombre, por favor. E foche a Cerqueda unha vez, Bruno? A Cerqueda fundamén, ali aos Muiños Ardeleiro, por exemplo. Que chulada. Zona moi bonito. E tamén estuve no Faro de Lariño, sí señora. Costa da Morte, moi visitado. Pero vouche facer un plan mellor. Contame, Óscar. Mira, primeiro vas parar no Moncho Burger, en Lira. Vas de comer ali unha cangre burger do mes, espectacular, espectacular, Bruno. E despois, se eres romántico, unha noite de inverno no Faro de Lariño, eso non hai cartos no mundo. Quita o frío, Óscar. Quita todo. Así me gusta. Quita todo, señor. Quita todo. Hasta quita gripe. Ou no Faro de Lariño, tamén podes ir ao semáforo de Fisterra. Dous faros que son dous hoteles auténticamente espectaculares e que son patrocinadores da nosa casa de fútbol da Costa de Que Pasa na Costa, e os cales lle agradecemos moitísimo a súa eterna colaboración. Trata Malpica de estirar o equipo. Bate aí Fabián con Iago Muiño. O balón en saque de banda. A parroquia, Alberto, os aficionados de Malpica, bueno, o xentilicio, a ver se mo decides, porque estou metendo a pata. Pois a verdad que non sei Malpica. Pero bueno, os de Malpica. Os de Malpica, sí. Están calados. Pegou o baixón, Home, entro sol. Entro calor, vexe moitísimos abanicos. A verdad que teñen un mérito enorme, porque están aí aguantando. Porque bueno, aparte, están á sombra, pero creo, dicíanme antes varios aficionados que ali non corrió aire nin para atrás. Bueno, pois… Nos aquí ainda nos dá un airiño. No, é dicir, mérito de verdade que o teñen todos, bueno, todos os que estamos aquí, porque o día que calor que fai aquí, eu recordo unha final da Copa da Costa en Mazaricos que foi na que máis frío pasei. Pero aquí vou dicir que é a que máis calor pasei, pero bueno. Sí, e sobre todo, o que me gustaría destacar é, xa o dixemos ao principio, pero creo que debemos de recalcalo. Tengo balón Robert. Alberto, cando tengo balón Robert ou Manu Nogueira, neste caso teño que cortarche. Adrián Alcaina. Adrián Alcaina para Mauro Romaní. Mauro Romaní, Fran Moreira. Asistirá de novo Fran Moreira. Vámonos ver.
Aí vai, encara. Moi ben, Carrumba. Ahora non o deixou, está fixando un pouquiño mellor esa posición o Malpica, tratando de que Fran ahora non sea tan productivo para o seu equipo. Aí vai Iago Muiña a sacar de banda. Vai a meter na área, no, a ver, veremos. Mauro Romaní que busca, balón a Manu, sempre Manu, sempre Manu, sempre Manu. Aí está Garci, bo partido de Garci a pesar do resultado, como batalla Seidú, pero aí estaba Anxo. De novo Carrumba que trata de sacar o balón, moi ben, ahora Fabián. Fabián que se lía, Mauro Romaní, como se vai, no. Quen ya quitou? Quitou. Ollo que é moi bo ese balón. Pero como está Iván Bouzón, Dios mío. Sempre está. Que seguridad dá, Que seguridad. Este é un luxo para calquer equipo, en calquer categoría. É un auténtico porteirazo. Hai troco. Hai cambio. Retírase Carrumba. E entra no seu lugar, si non me equivoco, Chicha. No vexo desde aquí, efectivamente, Carrumba que deixa, non sei se con algún problema físico, sale por outro lado do campo para non perder tempo. Recibe o capitán, recibe a Dai, temporadón da Dai. Unha vez máis, un ano máis. Aí está Cristian, rouba Adrián, e está Rojo que profundiza. Trata de chegar Fran, pero está contundente Anxo, que non quere deixar pasar nin o aire por esa zona. Xa parece que está recuperado do golpe que levou no inicio do partido. Hai un home nervioso. Si Álvaro decíamos que Álvaro Rodríguez estaba nervioso, Felipe Vilela, o eterno delegado do Muxía, que está a sufrir aí a calor e ademais os nervos do partido. Aí vai a Dai, peligro. Cando a ten a Dai sempre ten peligro. O balón para a banda dereita. Donde está Fabián? Perfílase, centra, que ben Carlos Costa sujetando en corto Seidú, que é un peligro na área. Tamén chegaba Andai, rompendo desde atrás, pero Carlos Costa, unha vez máis, ca súa tranquilidade. Mira onde está xa, aí o vai. Que saque de Iván Bouzón, Carlos Costa, Manu para Carlos Costa, que deixa o balón atrás, e Damián golpea para sacar o peligro. Chicha que colle o balón, intenta xogar con Fabián, pega en Fran Moreira. Adiante Alberto. O que falábamos, eu creo que o peligro non é por ser pesados con ese tema, pero creo que o maior peligro de Malpica é a Dai. Quedanos claro. E creo que por aí debe de buscar seguir traballando Malpica para intentar buscar ese gol que tanto necesita ahora mismo, non? Ten que aparecer a conexión a Dai Seidú, que pode lle dar moitísimos frutos ao dar un aire que necesita. Pero claro, aí se vos digo a verdad, a defensa do Muxía, rapaces moi bons xogadores, pero son xovenciños todos, moi xovenciños todos. Aí vai Robert, ten a Garci que xoga con Cristian para Isá, moi boa xogada. Aí vai Seidú, con el Brais, golpea Seidú. Que tranquilidad ten este porteiro, Dios mío. Parou unha copé. Fixo un control. Cuidado, Cuidado. Brais. O ex do Dumbría. Bueno, decir o ex do Dumbría no Muxía, quen non pasou por Dumbría neste equipo? Pois moi pouquiños, Dos que están no campo, atreveríame a decir que menos Robert, pasaron todos. Precisamente era Robert o que intentaba por banda esquerda profundizar, pero Isar Rojo, experimentado nestas lides, non lle deixou. Bruno, de momento, tranquilidade absoluta na partido tarea tranquilo, arbitral, levamos 6 faltas en casi 37 minutos, sen tarxetas, non foron necesarias, a verdad. A verdad que é unha final plácida, como lle gusta a un árbitro sempre, tranquila. 0-0 en Pucela. De momento, Ubaldo está nervioso. Camiseta do Deportivo. E vai a Dai. Cuidado, peligro. Solo. Ay, pero vai moi solo. Non chega nadie. Está Garci, que está facendo moitísimo. Ai, tratou de ser profundo en dirección a Fabián, pero cerrou ben Iago Muiño. Sergio Pataca está que non quere que se relaxe nadie. Bueno, é lógico. Nadie, Eu creo que ahora mismo é un home que sabe que é importante chegar con esta ventaxa ao descanso para asustar o que el crea convinta asustar. Pouco debe de ter que asustar, pero algo sempre hai. E está mantendo a tensión nos xogadores porque, bueno, o que está por detrás xa está por detrás, pero o marcador pode levarche a equívoco, pode levarche a engano, pode relaxarte, Alberto, e iso non sería bo por os seus intereses. Fíxate agora que están moi tranquilos, están esperando ao rival, xogando atrás, con tranquilidade, esperando o seu momento.
e non creo que sexa ademais que faltan poucos minutos para acabar esta primeira parte deste magnífico partido. Minuto e resultado, Bruno. No partido de hoxe, 2-0 en Pucela. No, que minuto vamos, Bruno? Minuto 37, casi 38 de partido. Vouche sacar a amarilla, Sí, sí. Vamos a sacar unha amarilla. Aí vai Robert. Cortou Fran, de novo Fran. Fran que avanza, o balón para Garci. Garci que vai buscar precisamente a Fran, pero ese balón vai ser moi largo. Aí estaba Antón protexendo o balón, saque de banda. Está o partido ahora nun momento en que o calor… Un golpe de Fran. Sí, o calor tamén fai mella. Cuidado, cuidado que eso é complicado, porque estamos a unha temperatura altísima, Alberto, altísima. Sí, dixemos ao principio, comentábamos de que o calor iba a facer dano e se está demostrando que sí. Se está demostrando. Mauro Romaní. Con quen xogou? Co porteiro. Se tiveramos unha estadística de pases completados, eu creo que Iván Bouzón era dos xogadores que máis tocou o balón, non? Que máis tocou o balón. Sin duda alguna. Sin duda alguna. Minuto 8 en Pucela. E chegou o 0-0. Sigue 0-0. Tranquilos, non vos por nerviosos. Non é o Depor de marcar nos primeiros minutos. O Depor é de asegurar na segunda parte. A estrategia de Hidalgo é facer unha mala primeira parte para que rajen del en Twitter. Eso es. Despois de no descanso. Bueno, chavales, ahora podemos a xogar, que hai que gelar. Tal cual. Efectivamente, esa é a estrategia de Hidalgo. Sí. Balón de Damián hacia Fran. Fran que a controla. Aí está Mateo. Uy, sin querer, Bruno. Sí, a verdad que intenta forcejear, pero sí que é certo que cos brazos golpea no defensor Muxián. É dicir, é unha falta clara, un poquinho inocente pola súa parte, pero sí que a infracción é evidente. Sí, penso que sí, pero eu creo que é involuntaria, non? Eu creo sí, efectivamente, que non é unha acción gesticular para arrancar na carreira. Efectivamente, non é unha acción nin temeraria, nin con uso de forza, polo cual non conleva ningún tipo de amonestación. Pero sí que é unha falta que se debe pitar para a gestión do partido. É dicir, un golpe na cara, un golpe na cabeza que se debe señalar como infracción. Ben arbitrado de novo esta acción. E de novo Iván Bouzón, 115 pases leva, xa mirei nas estadísticas da UEFA. Adrián Alcaina, de novo para Iván Bouzón. Iván Bouzón que xoga con Brais. Brais, un rapaz serio donde usaba. Profesional, un auténtico luxo para calquer equipo. O digo con conocimiento de causa. Balón largo de Iván. Eses balóns que non lle gustan nada a Sergio Pataca. Suso devolve o pelotazo. Los xogadores do Malpica non a disputan porque parecíame que podían estar en fora de xogo. Ambos atacantes parecía, efectivamente, sí. Pero bueno, o xogador do Muxía, como estaba en unha posición clara para atacar o balón, en ese despeje xa habilitaría a posición dos delanteros malpicáns. Brais Fernández de la Iglesia xoga con Manu Nogueira, capitán. O eterno capitán no banquillo esperando o seu momento. Sale de lesión Michael Vilela, unha institución en Muxía, unha persoa maravillosa da que podo presumir que é un capitán con todas as letras, como Adai, que vai… Ai, buscábamos esa conexión. Alberto Adai se idú e non se dou. Reclama o balón aquí Fran en banda dereita, que estaba moi solo. Adai desde a pausa que fixeron avanzou un poquinho máis na súa posición, retrasouse Cristian para acompañar a Garci e agora, se vos fixades, Adai está un poquinho máis cerca para buscar esa conexión e ele está máis cerca da portería. E unha vez máis sigo dicindo que ele ahora mismo, si… Entrada dura, Bruno, todo tuyo. Nada, a verdad que é bastante evidente que é unha tarxeta que chega tarde, chega cunha forza temeraria, por lo tanto, cartón claro, ben sacado por parte de Alfonso. Primeira tarxeta do partido. Ollo, que hai gol en Pucela. Jeremai, non? Marcou o Deportivo, marcou o canteirán Vilensongo. A pase de Luis Vicruz, adiantas o Deportivo en Pucela, 0-1. Gol, pregunta Sergio Pataca, se marcou o Depor, non sabemos se é do Valladolid, pero porque non se alegrou moito, está concentrado, gol de Vilensongo, patrocinado
patrocinado por Conguito, que nos veo avisar aquí a cabina de que pasa na costa, mentres Felipe atende a Fran Moreira, perdón. Aí ven Iván Bouzón, que nos decía ao principio que lle avisáramos. Iván marcou Depor. Mirad a cara de Iván, vermello, como sí. está, No, o calor, de verdade que cuidado, Cuidado. Cuidado que ahora Depor está en primeira. Ahora mismo con ese gol de Vilensongo sería campeón de Copa Muxía e ascenso a primeira división do Deportivo da Coruña, que está a facer o que ten que facer, que non hai outra cousa que ganar e non esperar a semana que ven polo que poida pasar. Nada, Óscar, aproveitamos un poquinho esta xogada para indicar que como a xogada conlevou tarxeta amarilla, o xogador Fran Moreira, que necesitou asistencia por parte de Felipe, non debe sair do terreo de xogo. Correcto, golpea Mauro Romaní, o balón chega a Mateo. Mateo, que se gira sobre a súa perna boa. Vaise Mateo, abreu moi ben para Carlos Costa. Perfil esquerdo, zurdo, saca o centro. Aí recibe Manu. Manu que aguanta. E levou unha Chicha que golpea sobre Lai, pero o balón vai moi largo. E de novo Iván Bouzón, que evita o saque de banda. E mantén a posesión por equipo do Muxía. Falaba Bruno que tras amarilla non debería de salir fora o xogador muxián, e así foi. Quedouse no campo e xa está algo renqueante pero recuperado. O balón de novo para Anxo, que xoga con Bouzón. Bouzón que aguanta o balón, xoga con Mauro. Mauro para Brais. Buscada Carlos Costa, o central zurdo do Muxía, a ver onde o tendes. Aí está Mauro, balón largo para Fran. De novo, a mesma xogada dos dous primeiros goles, pero ahora o balón foi fora de xogo indicado polo asistente David Castro. E vai nos sacar Chicha. Alberto. Véxome en primeira, Veste en primeira, non botas as campanas. Disfrutando dun Depor. Acórdate de Arsenio que dicía que non nos la quiten dos fociños. Sí, pero bueno, veña, empeza ben. Empeza moi ben, empeza espectacular, ben, non? Empeza espectacular, Pois. como empezou pa Muxía. Sí. Empezou moi ben o Muxía, empezou moi ben o Depor. Deportivo. Bueno, que ven habrá derbi, Celta Depor, Depor Celta. Espero verte ali. Pois no tocante á zona sur, xa che digo que sí. Gana o Sporting Almería. Qué Información gran. patrocinada por Ubaldo Cerqueiro. Que gran traballo de Borja Jiménez no Sporting de Gijón. Gracias, Borja. Sporting 1, marcou Kini. No, Ubaldo, xa non. Xoga Mateo. Marcou Juan L. Mateo en largo, balón para Suso. Recolle Suso, que hoxe recordemos está de cumpleanos. E o home, pois bueno, non está levando o mellor regalo de momento, pero aínda queda moito. Aínda queda moito este Malpica. Fixo xa cousas moi boas sobre todo nesta primeira parte da liga, non? Despois na segunda deixouse ir un pouquiño, creo que creo que tamén cando se viu claro, con tantos puntos no saco. E viuse implicado en poder xogar unha final. Mano con todo, queda mano no solo, perdona Alberto. Nada, porque quedou mano aí nun choque, nunha disputa, un balón dividido. Ollo. De novo, el bandeirol arriba. Bruno. Nada que resaltar da xogada. Fora de xogo claro, posición bastante adelantada o delantero de Fran. Neste caso fai que o porteiro faga un mal despeje, saca da súa posición, por lo tanto, ben señalado fora de xogo por parte de Diego Orille. Gana o Málaga tamén, 1-0 Racing. E o Cádiz 1-0 Leganés, a Cultural Leganesa perde co Burgos. E a segunda división, que bonita é, Alberto. Que bonita, canto máis lonxe mellor, non? Canto máis lonxe. Tamén era moi bonita a primeira federación. Aí sí. Pero máis bonito é estar en primeira. Vouche dicir o que é máis bonito, Alberto. Estar na final da Copa da Costa. O fútbol da Costa, Alberto. É que non me deixaste. O fútbol da Costa. Non me deixaste porque se anticipou Bruno. Bruno é rápido. É rápido cos cartóns, é rápido cos comentarios. No, Bruno é o mellor que podemos ter. Ahora cos anos, xa foi a menos, Foi a menos a velocidade cos cartóns, me refiero. Pero pitou unha final da Copa da Costa, non sabes? Correcto. Bruno, que final pitaches?
Fisterra Esteirana, en Santa Comba. Fisterra Esteirana. Ah, eu estaba aí. Habrá 5 temporadas, pode Sí. ser. Sí. Di Ubaldo se ese é un soño para un árbitro da Costa. Por suposto, sempre que me preguntaron, sempre dixen a mesma resposta. Para min, o meu mellor partido foi a final da Copa da Costa, eso sin duda. De que equipo eres, Bruno? Eu? Sí. Non teño equipo. Hoxe dos de amarillo. Estás facendo un Mateo Love? No. Acórdate que ahora levámonos polo nombre. Sería un Toño Mateu. Toño Mateo. Ahora levas de moda chamarnos polo nombre. Que eu… Oh, cuidado! Seidú! Golpea Seidú! Largairo! E Carlos Costa que manda córner. ¿Dónde estuvo a oportunidade para meterse no partido? Un balón largo ás espaldas dos centrales da Muxía. E aí o peligroso, o goleador, o pichichi do club, Seidú, estive a punto de marcar. Córner botado desde el lado. Solo remate de Raúl, que a cabeza co hombro e ao final perdeu forza ese balón, que sale un mansiño por o lado esquerdo de Iván Bouzón. Dicíache Bruno, Mateo Laoz a min parecía un árbitro bo. Pero Pues, ahora que o escoito de comentarista pareceme malísimo, porque ves 7 repeticións e falla igual. Como Bueno, pode ser eso? igual desde fora do campo non se ven as xogadas como dentro do campo, non o sabes? Ai, Dios mío, pero parecíame mellor árbitro cando decidía en décimas de segundo. Final la primeira parte, con resultado de Muxía 2. Marcaron Robert e Mauro Romaní. Malpica 0, que estiva a punto de meterse aí no partido con este balón a espalda que Seidú enganchou de volea e bateu no longueiro dun Iván Bouzón, que está a ser protagonista sobre todo nesa salida de balón, nesa circulación do Muxía. E os xogadores agradecen o descanso porque a calor é abafante. Sí, e o míster do Muxía vai enfadado, creo que Sí, vai a porque esperar un poquito. falábamos da perdón, Alberto, falábamos da relajación antes, ese resultado propicia que te viñes un pouquiño a tranquilizar demais e que lle des alas ao rival, non? E se ese balón chega a entrar, o Malpica sale na segunda parte moito máis motivado posiblemente do que vai a salir. Ahora toca a Iván Baña, a David Baña levantar a moral dos xogadores, non crees? Bueno, eu non digo levantar, é dicir, eu creo que o que tenga que dunha vez por todas o Malpica creerse que pode facer daño ao Muxía, e o demostrou nesta última xogada. Eu creo que teñen que creerse nesas posibilidades. A verdade é que o resultado, fíxate que conversan aí o míster Sergio con… Está falando con Adrián Macareno. Están conversando aí os dous para asustar algunha cousiña. Falábamoslo antes, sempre hai algo que asustar, a pesar do 2-0 e sobre todo ahora con esa ocasión que propiciou ese balón largo, pois os entrenadores está 2-0, pero aquí non podemos permitir que nos relaxemos porque esta é unha final de Copa, Alberto. É unha final de Copa e eu creo que ahora Malpica Recibimos un cordial saludo da alcaldesa de… Bueno, tío, non é porque… Vimianzo, pues que estamos, vamos en plan político ahora, Alberto. Toca plan político. Temos que agradecerlle moito, está moi ben. Temos que facer tamén… A verdad que sí, Temos que falar do político, non? Temos que falar… Porque puso todas as facilidades para todo que hoxe está de saber aquí, que non é pouco, pois o seu concello con ela a cabeza. Vamos a vivir un momento que é moi clásico no fútbol da Costa, o sorteo de rifa. O sorteo da rifa. Sonido ambiente. O que sí Pero Alberto, non interrumpas o sorteo de Copa, hombre, por favor. Aí vai o primeiro número. Isto é historia do fútbol da Costa. Isto é historia do fútbol da Costa, Alberto. Vamos a decir un número. 2885. Só dixeches mal. Sí. 3885. 3885. Que non ten por aí. Como anota os números o árbitro, Correcto. Tarjeta amarilla 3, 8, 5. Mira, Manel. Aí vai o segundo. Por…
2268, Bruno. Mira ahí el bolsillo. ¿Compraste rifas? A verdad que no suelo comprar rifas. Pablo, ¿compraste rifas? ¿Qué vas a comprar? Que levas aquí todo o día, xa nin as vistes. Entraches antes que as rifas, Pablo. Non podo decir outra cousa que un traballazo de Pablo Álvarez, Dios mío. Madre mía, que montou aquí para que os poidamos chegarmos a todos vos. Outro número máis. 1105. Marchamos comentaristas todos. Así que non vos queda outra como contarme a min solo. Vamos a mirar como vai ese Depor. Porque hoxe, despois de 8 anos, xógase voltar. Sigue un 0. Me iban por aquí que Buiño era un segundo gol para non pasar sufrimento. Ubaldo, un segundo gol do Depor. Ahora que, como lo ves? Falta facía. O Sporting sigue ganando, eso tamén é bon. Bueno. Juan Otero marcou o gol do Sporting, un ex do Fabril. Ubaldo, sabíalo ti? No. Vaya deportivista. Teño que vir eu. 2-0 Sporting. Ollo, segundo gol do Sporting. O Almería se nos cae el Almería, Ubaldo. Boa noticia, a ver se non nos engañaron, pero diz que 2-0 Sporting. Vamos a ver si confirmamos o dato. Aí está o segundo gol. Outra vez Otero. Juan Otero está botando unha manciña por si acaso Depor non é capaz de facer o seu chollo. Dixo Juan Otero, fajo volo eu aquí no Molinón. 2 chicharros e ascenso do Depor. Doble ao chaval, seguro. Cuidado, Eibar 2, Córdoba 0, Málaga 1, Racing 0, Cádiz 1, Leganés 0. Meu amigo Vivi estará pendente do Cádiz, porque é un gaditano máis. O Cádiz que está nunha situación complicada na segunda e seguro que tratará de salir deses postos de apuro. De momento estamos a vivir ahora unha imaxe, Ubaldo, mira ali as criaturas, este é o mellor do fútbol, as criaturas que en vez de coller o balón, que algúns collen o balón, fóronse debaixo da auga que bota riego, porque claro, ollo co día, ollo co calor, e aí están refrescándose. Isto parece Cerceda, isto parece o Aquabar de Cerceda, señores. Ollo, que bonito é o fútbol da Costa. Quitaron o riego ahora, saldrá por outra esquina e alá irán todos en manada a disfrutar. Aí van. Fallou o riego, Ubaldo. Estamos a ver unha calma tensa na grada, con moitísima xente pasando moitísimo calor. Evidentemente a xente de Muxía pois leva moito mellor que os de Malpica, que están un pouquiño de baixón, pero bueno, teñen esa última xogada para levantar a moral, porque ese balón de Seidú o Pau fíxolles ver que aínda se poden meter no partido, que aínda hai opcións, que pode pasar calquer cousa daqui ao final. E a verdade é que o fútbol da Costa é fermosísimo. Aí debe de haber Ubaldo, cantos nenos hai aí? Aí ven o riego, e aí veñen os nenos. Tiña moitas ganas de ir, precisamente, sobre todo para estar aquí no campo, no ecuador do partido, e poder disfrutar un pouco dun césped tan bonito como este. Sí, bueno, si me permites, Óscar, vou aproveitar sí. E agradecemos un pouco os patrocinadores que nos axudan todo o ano, tanto en Que Pasa na Costa como en futboldacosta.com. Ubaldo, ti que eres un pouquiño despistado. Seguro do coche. Onde, Ubaldo? Eu teño seguros con Roberto Mouro. Ti tes seguro en cada porta, sí, pero ese non. Teño da casa, o do coche, teño con Roberto Mouro. En Real é Roberto Mouro. Real, en Zas e Santa Comba. En Zas e Santa Comba, en 2 sitios. Cuidado con Roberto Mouro, patrocinador de fútbol da Costa. Do mismo xeito, Ubaldo, que o centro comercial Finisterrae en C. Un dos patrocinadores de Que Pasa na Costa. Que leva aí unos meses, un mes e pico aí de movida cos cines. Hai que ir ao cine, Ubaldo, hai que ir ao cine. Salvaron aí o cine in extremis, a ver se ahora respondemos toda a sociedade e deixamos tanto as pantallas da casa e vamos máis ao cine. Imos pouco ao cine, Ubaldo.
E donde repostas, Óscar? Na estación de servicio Bazarra en C. A mellor estación de servicio da comarca, sin ningunha dúbida, Ubaldo. Pero por ahora non necesitas audífono, non? No, ese é Alberto Pose. Que non oi. Alberto Pose non escoita nada. Xo mandei, Ubaldo, xo mandei a oe máis. Pode ir a C, pode ir a Lalín e pode ir a Ordes, onde queira. Ten 3 sitios para ir. Espectacular, espectacular. Sabes a onde mandei a Bruno? Mandáchelo facer o camiño? No, mandino, semáforo de Fisterra e Hotel de Lariño. Pode elegir. Pero se fai o camiño pode ir a Seiras. Bruno? Albergue das Seiras, de Lires. Restaurante Albergue das Seiras con de Pablo. Lires. Ali Pablo trátache, vamos. Cuidado. Como che trata Pablo. Como che van a tratar igual de ben se queres comer unha pizza nas Baleas. Como debe de estar Miguel Ose? Porque falábamos antes. Ahora xa non vou conectar eu aquí. É que é unha maravilla ver o que estamos vendo, Ubaldo, estes rapaces aí. A verdade é que é unha delicia, rapaces, estas nenas aí, que nenos que o están pasando de luxo, sobre todo os da camiseta vermella. Mira e que os de hubo, azul creo que tamén, Mira que hubo un ano, non sei en cando foi, fai pouco, que non lle deixaron aos cativos entrar no campo. Bueno, son las cosas de la federación a veces que, bueno, y cómo vas a prohibir a un niño jugar al fútbol, por qué favor. mal fan, Y lo digo en castellano, para que me entiendan. ¿Quieres comer unha pizza, Bruno? As Baleas. Ou un plato combinado, ou unha hamburguesa. As Baleas. E se non, moi preto dali, tes o McRobert. Pizzería no McRobert. Ou Fan de todo, Deluxe do fan de todo McRobert. aí, fan de todo. Ali Carlos fai absolutamente de todo. Estará tamén hoxe super contento co seu Depor. Seguide as redes sociais do novo McRobert que fai unhas historias divertidísimas. É o novo influencer, Carlos. E como non, si preferimos hamburguesa, hai que ir a Lira. A Lira, meu amigo Domi. Vaya crack. Non fai vídeos Domi ni nada, madre mía. Xa fai máis vídeos que hamburguesas. O outro día xa lle dicen, faz máis vídeos que hamburguesas. E ti es bonas hamburguesas. Deixa os vídeos por profesionales. Non nos olvidamos. Dicía antes, Ubaldo. Perdona que te interrumpa. As Baleas. Miguel. Ten 2 fillos hoxe aquí no Musía. Un sobrinho, Isma Pose. Os 2 fillos, Antón e Anxo. Ese home ten que estar ahora mismo. Dios, vai levantar 3 copas en unha. Pero onde estará? Onde estará? O ano pasado se chegou algún daqueles vermellos dali. Algún daqueles vermellos dali que estará con Álvaro Rodríguez, da lonxa de Álvaro. Ollo. Jerca, moi cerquiño de aquí, Ubaldo. Fundamentais, Jerca, axudando sempre. Además, creando emprego na Costa da Morte, máis de 100 empregos aquí en Vimianzo. Con un tesouro para a comarca. Xente que quere ademais e que fai polo desenvolvemento da costa, que está facendo un FP dual en CEI, que rapaz que sae preparado, rapaz que ten emprego no mundo do metal. Un tesouro. Moitas gracias a todos eles. Pronto os veremos na gala, Ubaldo, na gala, fálanos da gala, na gala, que ainda non falamos nada hoxe, pero xa está en marcha. Fálanos desa gala, Ubaldo. Onde vai ser a gala, Ubaldo? Vai ser, damos a exclusiva, non? Que parece que somos nos mismos. Hombre, para eso eludir, Tamén é verdad. Vai ser en Muros este ano. En Muros. E vai ser o venres 12 de xuño. Anunciarémola esta semana, faremos unha presentación. Pero bueno, xa están os balóns de Olería de Buño feitos por Xeituras, polo taller Feituras, xa están salindo do forno máis de 40 balóns, dos que xa hai algún que está preparando con a estantería no salón para os balóns, como quen Óscar. Como Fran Moreira, Pichichi, que non se dou. Dicíamolo antes, o Pichichi asistiu hoxe doblemente, pero é o Pichichi da primeira e vai ter o seu balón. 22 goles fixo, Ubaldo. 22 goles en 32 partidos en toda unha primeira. Contas, Ubaldo. Bruno para os números é moi bo, pero ti o Pichichi da categoría, cuidado, do seu grupo. E cantos fixo Bruno na segunda, Ubaldo? 23 goles en 29 partidos. Quen foi o Pichichi da terceira, Ubaldo? Pablo Pos, eso xa son números de outro nivel, 36 goles en 25 partidos. A ver si sabes esta. ¿Estás preparado? Ubi. Premio Pombo, o porteiro menos batido de preferente a primeira. Témolo tamén sobre o campo. Amigo, non falla un a Ubaldo Cerqueira. Témolo tamén sobre o campo. E se llama? Iván Bouzón. 37 goles encaixados en 30 partidos.
mas Gardu, o do Sofán, non puido optar, que quedou ás portas por non ter os número mínimo de partidos, e Anxo Lema, con varios premios xa nas súas estanterías, quedou destacado, pero lonxe. E o premio Pombo, o porteiro menos batido na segunda e na terceira, recae en... Da terceira, pregúntasme. Sí. Benji Doza. E na segunda? Pero na segunda para o Rodri do Baio. Moi igualada tamén a ocasión, pero sabemos que os equipos de Diego Lobelos son ben apretados. Diego Merrategui, ahora Diego Lobelos. Que pasa con Diego Lobelos? Desde que o abandonou o segundo, botouse atrás, É verdad que o San Lorenzo, Javi Souto e Mario Varela alternaron e non puideron meterse no equipo, e hoxe Suso Endoie e Abdu, os porteiros do Sofán, tampouco do Malpica, tampouco poden optar, pero estes xa van ter o seu balón de ouro na gala, repetimos, do vindeiro venres 12 de xuño en Muros. Vouche dar dúas primicias. Gústame moito Muros e vouche dar unha primicia máis. Sabes como lle chaman por aí os premios da gala? Sabedes quen vai a... Escoítame, sabes como lle chaman? Estou facendo unha pregunta. Sabes como lle chaman os premios? Os premios do fútbol da Costa. O Subaldo de Oro. Quédate con ese dato. Van ter que chamalos os Óscar Leis de Oros, porque Subaldo de Oro. Óscar Leis e Josiño, mira, gracias Josiño, sempre aí. Que vas dar outra primicia. Van ser os presentadores. Que quede aí que esta semana anunciamos en que pasa na Costa. Oye, por aí certo, empeza a segunda aperta parte. grande a Josiño, que é un crack. Un crack, Que Josiño. estivo en todo momento pendente de nós para botarnos unha mano que fixera falta e que está disfrutando do ascenso do Depor. Ahora mismo ese home vai ganando 0-1 o Deportivo. Vale. Alberto, xa fostes facer de relacións públicas, abandonastesme aquí como un perro. Arranca a segunda parte. Adrián Alcaina para Brais. Pasa por aquí Julián, que vai quentar e vai ser da partida pronto. Vamos alá. Iván Bouzón xoga con Adrián Alcaina. Oh, roubou Garci, xoga para Adai. Para onde Iván Bouzón? De novo Malpica pudo meterse na final, pero Iván Bouzón, ollo con Iván Bouzón, xoga co pé para Camán. Que fai mal este home, Alberto? Eu creo que non fai nada mal. O que falábamos na primeira parte, non? O Muxía ten peloteros, ten xogadores que queren o balón, e Iván tamén o quere, tamén sabe para cas mans. Córner para o Malpica. Saca de debaixo dos paus Brais e volve a ir o balón a córner. Vai sacar o 23 Brais, que entrou no descanso. Ollo córner de novas mans de Iván Bouzón. Non chegou o gol no Irmandiños, pero creemos que chegou o segundo do Depor, o segundo do Vil. En Pucela, Alberto. Valladolid 0, Deportivo 2. Todo isto según Ubaldo. Pode quedar aí a cousa. Confirma Bruno, dá ok o árbitro. Gana o Depor 0-2. Coruña se va de borrachera. O mañá teño que ir traballar, pero bueno, é o mismo. Estudiaras. Estudiaras, sempre mo di miña nai. Pero bueno. Saca chicha. Alberto, miramos cambios. Pois saliu. Que te me foches no descanso. Saliu Seido, bueno, di o árbitro, que o sabe el perfectamente. Saliu Seido, entrou Brais. Entrou Brais, marchou Seido. Extraño ese cambio, non? Tuve que ser un problema físico, non? Sorprende un pouco o cambio, pregunto, se vos sorprende. A mí sí, pero a mí sí. Pode pasar de todo. Aí vai Fran, cortou Anxo, ca súa tranquilidade habitual, sin pero problema socio ningún. perfecto de Adai. Sin ningún, sí, pero bueno, tamén o pode ser Bueno, Brais, despois, ao acabar o partido, a ver se somos capaces de ter aquí aos protagonistas e está aquí a afición, non sabemos se é do Muxía ou do Malpica, pero cantan os goles do Depor. Levan a camiseta do Depor. Do Depor leva a camiseta. Do Depor sí que son. Prolonga Damián nese saque de banda lateral. Aí vai sacar de novo o Malpica. Aí vai o balón largo, cargan a área Damián, pero aí está
Antón de novo, Garci, un pulmón Garci que se está a vaciar, tanto en defensa como en ataque. Está a facer un auténtico partidazo o xogador do Malpica, sin premio do resultado, pero a verdad que hai que reconocer o esforzo que está a facer, tanto en defensa, bien colocado sempre, como en ataque, roubando ahora cunha presión alta que propiciou esa maravillosa oportunidade do Malpica. Co balón, Raúl, dime Alberto. Vamos a facer unha pregunta, non quero ser eu porque teño medo a decila, a resposta, é dicir, creedes que o Malpica merece un gol ou un balón ao pau en unha ocasión moi clara ahora, pois sí, merece, a verdad que merece, está merecendo un goliño. Un goliño, sí, a final merece un gol tamén do Malpica, Arbi, todos os respetos para o Muxía. Sí, é verdade que coincido con Óscar, tanto a ocasión da primeira parte de Seidú como esta hora do Balón Malpica. longo, perdona Bruno, balón longo, onde acaban os balóns longos, Alberto? en Bouzón. Pero ollo, que tamén aquel balón longo a Seidú estaba… Pero era un balón máis lateral, non era tan Sí. frontal, dificultáballe moitísimo poder chegar Pero estaba en posición avanzada. a ese balón. Efectivamente, Óscar, igual que na primeira parte, moi ben señalado por parte de David, igual como xogada que falamos na primeira parte, un balón en largo, posición máis adiantada co penúltimo defensor, que fai que Iván Bouzón salga da súa área. Iago Muiño. Aquí temos outra xogada parecida. A bandeira tamén Diego Grille ante o desmarque de Iago Muiño que mira pa línea, como non estaba moi de acordo, pero Permíteme, Óscar, hoxe que temos aquí a Bruno e temos xusto enfrente a un dos asistentes. Bruno, cando se levanta o banderín, é dicir, enséñase como levantar o banderín, porque ademais faino dunha maneira, por decirlo dunha maneira, militar. É dicir, moi… practicas… É unha pregunta que fago totalmente en serio. Sí. Non Entendo a tua pregunta, Alberto. Sí, cando facemos os cursos arbitrais, unha das clases é unha práctica na que se enseña a señalizar todas as accións que conleva un partido. Saques de banda, saques de meta, saques de esquina, posicións de fora de xogo, infraccións de falta, é dicir, todo eso está traballado, está practicado. E despois, obviamente, cada persona pues, ten a súa maneira de ejecutalo. Efectivamente, de marcar. Hai árbitros con máis elegancia, digámoslo así, árbitros pues, con menos estética, pero a forma de señalar sempre é unha cousa que sempre me chamou a atención, e agora que o vexo tan de cerca que teña ti ao lado, pois dixemos, mira. Clase magistral de Bruno Méndez, propiciada por Alberto Pose. Balón de Mauro para Carlos Costa. Carlos Costa non chegou. Mauro non foi todo preciso que necesitaba ese balón. Ambientazo. Nadie se quere, a pesar do partido deportivo, nadie se quere perder a final de Copa. Hasta a Guardia Civil está aquí. Non a vexo. Sí, señor, está aí vendo o partido. Serando Muxía, serando Malpica. De momento van de verde, nin azul nin rojo. Avanza Garci. Garci, que non o ve claro, xira e leva o balón hacia Raúl. Raúl devolve a Garci. Para min, o mellor do Malpica, sin duda. Damián non chegou. Si antes digo que Garci é o mellor do Malpica, dá un pase impreciso. O primer pase que falla Garci en todo o partido. Por culpa miña, Alberto. Sí, ti máis eu nunca estamos de acordo nas cousas, por eso nos levamos tan ben. Para ti é o mellor do Malpica. Para min o mellor do Malpica dai. Bueno. Que pasa? Que a dai… Podes intervir, Bruno. No, deixo vos cas vos. É tan bo que eu espero un pouquiño máis da Dai. Como? Perdón. É tan bo que espero un pouquiño máis del. Que esperas? Un gol da Dai? Ou unha asistencia, ou… Joder, a verdade, gústame moitísimo o traballo que está facendo Garci. No, eso… Como as dúas paradas que fixo o cumpleañero Suso, veterano porteiro do Malpica, que sacou dous mans a mans, Ou dous… Ui, que choque. Aí, Fran… Bruno, todo tuyo. Sí, a verdad que ese aspavento de Fran creo que é innecesario, é dicir, é unha falta ben señalizada por Alfonso, pero creo que ese desaire que lle fai… Sobrou o aspavento. Efectivamente, queda… Igual Alfonso se iba a conter, que a tarxeta… Efectivamente, creo que ese desaire, pues creo que Alfonso non lle gustou e creo que quixo marcar aí esa distancia entre os xogadores e o equipo arbitral. Xa vos vou conocendo, Bruno. O mellor dun árbitro que sea previsible. E eso Alfonso está sendo hoxe. Quer dicir, está sendo un árbitro que está sabendo cando que faltas vai… Previsible, sí, un árbitro, o mellor dun árbitro dunha tarefa arbitral é que seas previsible. Ou que sepa que o equipo… Como é iso de que pases inadvertido? É que non ten nada que ver que pase inadvertido con que seas previsible. Que seas previsible, pero claro, que pode ser previsible para ti…
Non que a xogada sea previsible, senón que o árbitro sexa previsible en canto a toma de decisións. Ok. Está sendo, decir, está sendo claramente que falta se está arbitrando, que falta Ahora se está non se poñen de pitando. acuerdo, Bruno. Línea marcada para un lado, mantivo o criterio do árbitro que marcou para outro. E vai sacar O Malpica. Como che decía, Óscar, quero decir que o árbitro está sendo previsible en tanto en cuanto que está marcando claramente que accións son falta, que accións no, en que accións vai pitar, en que accións no. Esos equipos están vendo. Levanta a bandeira, o árbitro concede o fora de xogo que vai sacar Antón Pose. Pasa un novo xogador do Malpica para facer ese exercicio de quentamento, era Saúl, que se incorpora a banda, donde van a exercitarse para tratar de saltar ao campo nas mellores condicións posibles e axudar os seus compañeiros. Que ven Iago Muiño saltando por riba de Chicha, pero o balón chega a Suso, que controla con perna esquerda, abre para Damián, aí pasa Charro para darlle indicacións aos xogadores que están a quentar na banda. Balón para Isaac, leva Robert que é un xogador que nas finales, pois, cuidado, marcou un gol. Un peligro constante por esa banda esquerda. Ahora intenta salir de ahí. Taconazo de Brais. Despexa Damián Largo. Mide Carlos Costa. Adrián Alcaina e Garci. Vaya duelo aí os dous. E o balón chega aos pés de Isa Rojo. De Isa para Garci. Garci que non quere, Alberto, que sea o mellor do Malpica. Non dixen eso, non digo. Era por meterme contigo, hombre. Non te preocupes. Vale. Ahí está Raúl para Suso. Suso, con calma, abre e asegura. Ahora Muxía está nun bloque un poquinho máis baixo. Pasa Víctor Alcainan. Vamos a ver se vai ser da partida. Choca man con Felipe Vilela. Vaya talento nos pés ten este home. Un máis. É que o Muxía, cuidado, vai facer cambios. Cuidado que vai entrar aínda no terreo de xogo. Aí vai Saúl, Copeto, cara ao banquillo de David Baña para recibir as indicacións. Atentos cambios, Alberto. Damián en largo. Corta Carlos Costa novamente. A quen lle cae o balón? A Adrián Alcaina. Ollo a Fran. Ollo a Manu Nogueira que xoga para Carlos Costa. Carlos Costa que topa con Damián e Damián resolve a situación ben. Deixando o balón en posesión de Robert para Muxía, que xoga de novo con Manu. Manu que aparece por todos os lados, é indetectable. Abre o balón a Mauro Romaní. Mauro que aguanta. Intenta que irse de Isá, vaise de Isá. Profundiza Mauro, chega a línea de fondo. Damián que cuerpea o línea da córner. Alfonso sigue a indicación do seu asistente como debe de ser. E sinala o saque de esquina. Esa acción, Bruno. Reclamaban deste banquillo do Muxía, pero eu creo que unha carguiña máis ou menos legal. Sí, creo que é unha acción máis de partido na cual non hai nada punible. De feito, Alfonso fai claramente o xesto de que non hai nada que se poda discernir como falta e acertadamente marca a saque de esquina. Vai golpear. Sale Fran. Marcha Fran con serios problemas físicos. E entra no seu lugar, como dixemos, Saúl. Segunda número 2. Segunda ventana xa gastada do Malpica. Segunda ventana do Malpica. Mauro Romaní e o propio Saúl, que é o que rexeita ese balón. O cambio anterior non foi no descanso? Houve un cambio na primeira parte. O de… Correcto. O que ter un árbitro aquí, Hai que ter un árbitro. Sempre, eu sempre o dixen, pon un árbitro na túa vida. A min pasoume. Puxen un árbitra. Ou un árbitra, sí, por suposto, colectivo arbitral, cuidado, que tivemos aí… Eu sempre o digo. Tivemos aí unhas charlas de que pasa na Costa que, como aprendemos da compañeira árbitra. Aí vai Manu, cortou Chicha. Ollo con Chicha que creo que ten amarilla. Adai que lanza. Correcto, Óscar. Pero Fabián non recibiu porque de novo Antón cortou. Aparece Manu aparece por todos os lados. Aí vai Manu para Iago. Iago é moi veloz. Non o sigue Brais. Sigue o tarde, centro de Manu. Toca Fran Moreira. E por riba da portería Suso que tapa o ángulo por non levar un sustiño, protexendo o seu arco. Veteranía na portería nos dous lados, moita máis por parte de Suso, pero cuidado que Iván Bouzón tamén xa ten unha trayectoria importante. Fisterra, Dumbría, Noia, Compos. Cuidado con Iván, C.
E agora nas filas do Muxía, se algo lle faltaba a este equipo era un porteiro. Un porteiro que creo que le xirou moi ben. Que dá puntos, que suma en ataque, que suma en defensa. Retírese por parte do Muxía Brais, que completou un moi bo partido. E entran Vítor e Manu. Tamén se vai Robert. Autor do primeiro gol, que choca a man cos seus compañeiros e vai a descansar para que tanto Vítor Alcaina como Manu Martínez sexan da partida. Víctor que se une, cuidado co medio do campo, Adrián Alcaina, Vítor Alcaina e Mauro Romaní. Tres curmáns, dous irmáns. Sí, son primos. Aí vai Fabián, queda cortou Anxo. Anxo que xoga, vaise, non xoga con ninguén, vaise. E agora recupera Carrumba para Saúl. Saúl xoga, non alcanza a ver aquí, creo que aí está rojo, sí. E de novo Mateo que está completando un partido moi serio, un corte naquela primeira parte, un balón filtrado que chegou moi ben facendo a cobertura, e evitou a ocasión do Malpica. Está cerrando esa banda esquerda con moito criterio. Na salida de balón está moi tranquilo, non perde balón. A verdad que a defensa do Muxía está moi seria. Damián que se incorpora, ollo aí, de novo por arriba Iago Muiño. Garci que xoga con Fabián ao centro. Iván Bouzón, Brais, ollo que non hai porteiro porque saleu. Tiro moi floxiño de Raúl. Moi fácil para Iván Bouzón. Hai que complicarlle máis a vida. Iván Bouzón, se o Malpica quere marcar. Balón largo, aí vai Fran Moreira. Demasiado largo este campo para eses balóns, hai que ser moi preciso. Cos cambios vai a cambiar algo a maneira de xogar, vendo o perfil. Nada, no Muxía nada, absolutamente nada. Manu ocupou a zona que estaba ocupando Roberto, perfil esquerdo, Mauro Romaní e Vítor Alcaina por diante de Adrián Alcaina. Estaba antes Brais, ahora está Vítor. Nada, absolutamente nada. E manteñen o nivel, porque Vítor é un xogador con moitísimo talento, e o xovenciño Manu que non vos deixe, que non vos leve a engano a súa estatura, porque é un crack, é un xogador con moito talento. Rouba Manu, aí está de novo Raúl, que evitou que Manu profundizase. Xogou con Suso e Suso devolve ya. Presión tímida do Muxía, aguantando. Intenta tirar un desmarque Fabián, pero Raúl non o veu. Xoga con Chicha con Brais. Brais quiso devolver a Chicha, pero a parede non saliu. Vai sacar de banda Iago Muiño. Con calma. Aí vai Iago Muiño. Vai buscar a Manu, segurísimo. Manu que aguanta. Moi ben Raúl, que non o deixou xirar. Aí está Cristian co balón para Brais. Brais que se intenta facer un oco por la banda esquerda. Ollo, hai un xogador. Manu Nogueira, sí. Ten problemas Manu Nogueira. Parou o partido Alfonso. Bueno, o balón se salira de banda, se non me equivoco, Bruno. Efectivamente, vai ser rodar con saque de banda a prol do Agora parece que Manu ten un problema aí no seu pé dereito. Eu creo que foi un pisotón, Sí, que esas xogadas son moi difíciles de percibir. Os pisotóns sempre son moi complicados de peritar para un árbitro. Sí. Estou pensando no pronóstico que dou Álvaro Rodríguez ao principio do partido. 3-0 para o Muxía. Dixo goles de Manu e Fran. Non acertou ningún de momento. Non acertou. E o terceiro que iba a marcar Vítor Alcaina. Xa está no campo. Vamos a ver se acerta o terceiro. Non acertou os goles de Fran, pero si as asistencias. Ollo, 2 asistencias do Pichichi, Ao servicio do equipo, sí señor. Non só fai goles, tamén asiste. Ollo con eso, un dato a ter en conta. Ainda co Pichichi Entón Álvaro, aparte de cociñar ben, bueno, tamén acerta cousas. Tiene sus cosas. Tiene sus cosas, Álvaro. Raúl para Garci. Ten que darlle un paso adiante o Malpica para intentar meterse na final. Recibe Vítor, que se lle escapa. Entrou frío. Brais golpea sobre Saúl. Saúl na área. Recorta Saúl. Ai, quiso xogar con Fabián. Aí está Manu. Manu que aguanta. Manu que xoga para Mateo. Mateo con Adrián Alcaina. Adrián Alcaina que deixa pasar o balón e desatasca a xogada. Xogando con seu irmán, todo queda na casa. Balón para Mateo. Mateo con Manu. Manu Martínez. Estorbaba ya Garci, sacou uno do medio e Garci colle o balón, asume a súa falta
garda a súa posición. Non quería que o Muxía profundizase nesa xogada. Aí está Adrián Alcaina, que xoga con Manu. Manu entre líneas, foise o balón. De novo Garci. Garci para Cristian, ollo, pode haber peligro. Aí está Dai cerca. Cristian que volve sobre os seus pasos, abre a outro lado onde creemos que está Saúl. Ali está Saúl. Price que se acerca, Saúl que saca o centro. O balón vai ao segundo pau, calla Dai. Controla Dai, chega Chicha. Golpeou Iago Muiño, o balón petou en Chicha e, se non me equivoco, é saque de porta. Son, imagino que serán sobre as 7 da tarde, 7 algo, e apreto o calor, cosa apreta fina, aínda máis. Cosa fina que apreto o calor, Aquí está Sergio Pataca, que non lle apreta nada, que o home está en continua tensión para que os seus non se relaxen. O final da primeira parte non lle gustou, o inicio da segunda tampouco, porque aí hubo dúas ocasións do Malpica. Na base da xogada Mauro. Xogou con Iago Muiño, que retrocediu o balón hacia a posesión de Bouzón. Bouzón para Mauro. Mauro asegura a posesión e xoga de novo con Bouzón. Bouzón vai golpear. Golpea largo. Fran Moreira. Fran Moreira levanta a bandeira e creo que con acerto baixo a miña opinión. Vamos a ver o que di o noso especialista nestas xogadas, Bruno. Totalmente de acordo contigo, Óscar. Parte de posición adelantada, vémoslo moi ben aquí na nosa posición de comentaristas. Moi ben señalada a infracción por parte de Diego Grille. Fran pensaba que non, pero xa está dicindo Alfonso que sí. Man arriba de Alfonso, saca Damián para Raúl. Dicía eu, Alberto, ten que meter unha marchiña máis o Malpica se quere sacar algo. Se quere sacar algo, este ritmo non lle vai a facer dano ao Muxía. A pregunta é por que este ritmo, non? Igual ese cansancio que falábamos, este calor. É o bloque baixo do Muxía, que con 2 goles de ventaxa, pois cerra espacios, está tranquilo aí, espera sair a contra. E tamén sabe que calquera despiste do Malpica lle pode costar caro, polo que sempre comentamos desde o inicio, non? Porque o Muxía con xogadores desa calidade que ten no medio do campo, pois che xenera con un pase largo, con unha conducción, che xenera moitísimo peligro, non? Están moi gustando os minutos de Saúl desde que entrou, está incisivo por aquela banda, o Malpica ahora está naquel sector, volcando o xogo sobre aquel sector, e nas dúas aparicións que tivo en ataque, con certo desparpajo, chegando arriba. Saque de banda, buscando a cabeza de algún azul, aí vai Garci, mete a Garci na área, Vítor Alcaina, que intenta despesar. Ahora sí, de cabeza. A ver que na baixa. Está Rojo. O balón para Iván Bouzón. Está atento Alberto Pose. Uy, mira, asistencia terrible de Iván Bouzón. Manu que controla. Manu que asiste para Fran. Fran que xogou con Manu. Manu Nogueira. Hai 2 Manus. Manu Martínez. Ollo. Liouse Manu Martínez. Apareceu Raúl e roubou. Falta de Mateo, Bruno. Tarxeta clara, corta un ataque prometedor. O que falábamos antes, Óscar. Moi previsible, Alfonso. Claramente a xogada sabe que é unha posición que corta un contraataque, por lo tanto saca tarxeta amarilla sen ningún tipo de dúbida. E ollo, esa tarxeta tuvo unha consecuencia rápida. Sergio Pataca mandou a Felipe chamar a alguén e quen vai entrar? O eterno, o gran capitán Michael Vilela. Se alguén merecía estar nesta final hoxe, era Michael Vilela e vai a entrar o Capi, posiblemente para sustituir, atrévome a decir que a Mateo. Correxirá algo aí Sergio Pataca, non quer correr riscos. Un xogador con amarilla ahora mismo é un riesgo innecesario. Corta Iago Muiño, quería xogar con Fran Moreira, pero non chegou. Preparándose o Capi para entrar, balón largo do Malpica. De novo o corte, neste caso Carlos Costa, inexpugnable por arriba, non deixou pasar unha. Aí está o Muxía, perdón, o Malpica atacando. Fran Moreira en tarefas defensivas, saca, desatasca a xogada tremendamente. Ollo a contra, que pena, porque Manu Nogueira desatascou a xogada. Filtrou un balón a Mauro e Mauro quería conectar con Manu Martínez, pero ese último pase de Mauro non chegou aos pés de Manu Martínez, saliu por saque de banda. Saca Isar Rojo, balón para Raúl Rengía. Alberto Pose, dinos algo. Pois digo que ahora mismo Malpica, o que falábamos antes, necesita un
urxentemente un poquinho máis de gasolina, senón isto Está asumindo riesgos, está asumindo riesgos, non é capaz de combinar, pero está asumindo riesgos, e Pero eses riesgos tamén propician Claro, pero tamén vexo xa algún xogador do Malpica que necesita o cambio. Vexo xogador xa que físicamente, ahora por exemplo Garci nesa acción xa se quedou. Adai máis de lo mismo. Pero bueno, é dicir eso e… É dicir eso, fixo xogado o partido Garci. Ai, mamá, como están los gafes. Balón en banda esquerda. Chega ya Carlos Costa. Perfil dereito da defensa Muxián. Manu Nogueira intenta xogar para Fran Moreira. E o balón sale por línea de banda, levanta a bandeira. Diego Grille. Vai sacar Raúl. Ten a Suso e a Damián solos. Opta por Damián. Damián está buscando xa con quen conectar. Demasiado estáticos os xogadores azules. Nadie aparece. E ao final, golpeo largo. E estes balóns a defensa de Muxía son caramelitos porque están seguros por arriba en todo momento. Aí a ten agora Cristian. Vai golpear sobre a zona de Mateo que acorta. Vai Sarrojo. Marchou de Mauro Romaní, pero frenou no Manu Martínez. Bo balón a banda dereita. Donde está Saúl. Saúl que entrou con moitas ganas, está quedando un poquinho de mordiente por ese lado. Pero Mateo deféndese a pesar desa tarxeta amarilla. Aí vai Saúl de novo. Robou Manu Martínez. Mateo Trillo, Manu Nogueira. Enésima xogada na que Manu aparece, pero ahora non descargou ben. Golpea Raúl, o balón sale fora, Alberto. Non pode. O Malpica parece que non Pausa. quere, Para pero hidratación. non pode. Dalle, Bruno. Temos na segunda parte a pausa por hidratación, igual que hubo na primeira parte. A verdad que estas temperaturas axudan e necesítanse este pequeno impas, este pequeno grolo de auga. Está no descanso voso Depor. Valladolid 0. Depor é de todos. No, de a banca sobre todo, pero ahora mismo é voso. Eu quero que ascenda, pero eu Donde estará Escotec? son Na grada Celtarra, ou… amigo mío. Donde son estará? Celtarra. A Escotet. Na grada ou Ahora estará está reservando restaurante, Sí, sí. discoteca y demás. Sí, bueno. Vamos, cuidado. Se pode vender un crédito de paso Home non. A plazo fijo. a plazo fijo. Claro. Gana as Palmas tamén, Ollo, as Palmas un Zaragoza. Que me dices do Zaragoza, Dios mío? Bueno, do Zaragoza houbo aquí un adestrador. Vedes vos no espello do Zaragoza? Sí. Vémonos perfectamente, ademais. Además, houve aquí un adestrador que era Víctor Fernández que dixo que nos estábamos autodestruindo. Pero en referencia a que? O Depor, cando estuvo de adestrador. No, pero non metas o Depor no… Estamos falando do Zaragoza. Sí, pero se me deixas continuar. Vale. Entonces Víctor Fernández é un… Porque como eu son celtarra, van a decir, mira… No, este eu non dou dicindo a min. É Víctor Fernández, que é unha institución en Zaragoza, nunha entrevista nun medio de comunicación dixo que o Zaragoza estaba lle pasando o mismo co Depor. E finalmente pois acertou. E vamos a ver o Zaragoza en primeira ref o ano que ven, non? É terrible, É terrible. É terrible. Eu ainda me acordo gol de Nallín. Sí, señor, na Gol recopa. de Nallín, naquela recopa. Gol de Nallín. Eu tamén Que me será acordo, de Nallín. eu tamén me acordo que nos ganou dúas finales de Copa. Tamén me acordo. Pero bueno, Como? que nos ganou dúas finales de Copa o Celta. Bueno, fallou Alejo Indias un penalti, pode ser? Falou Alejo. Alejo Indias. Gran centrado. Na Cartuja, donde o servidor estaba presente, pois palmamos 3-1. Bueno, non sei se o sabedes, pero sale Michael, chicos. Entrou Michael. Momento importante. Entra Michael Vilela. Pois non se foi Mateo Trillo, No. Foise Antón Pose. Foise Antón Pose, entrou Michael Vilela. Mantense Mateo Trillo ca tarxeta. Eu pensei que o troco iba a ser pola reacción que tivo Sergio Pataca no momento da tarxeta a Mateo. Pensei que iba a ser Mateo. Víctor mete un mau balón para Fran que se vai. Fran que se levanta a cabeza, ten. Oi! Non veo a Manu Nogueira que acompañaba. Que pena para o Muxía. Resolveu ben entre Chicha e Raúl. Cerraron os espacios. Dous homes máis do Malpica que se dirixen hacia o banquillo para recibir instruccións. Villar, Reigía e tamén os acompaña Anxo. O balón volve a Suso. Vamos a ver os cambios de David Baña. Alberto, xa te choio.
Corta Iago Muiño. Non sei cantos balóns se anticipou Iago Muiño seu par. Chicha que intenta xogar hacia atrás, pega en Fran Moreira, que reclama o balón para eles, pero línea dallo, con bo criterio creemos Bruno, o Malpica. Sí, a verdade que nos coincide ben posicionados e creo que acertadamente dallo balón para Malpica. Manu Martínez, Adrián Alcaina, rouboulla a Dai. Aí vai de novo Saúl, Fabián. E quen aparece? Carlos Costa. Leva Garci, leva Garci, leva Garci. Dixo Alberto que estaba mal físicamente, roubou o balón, arrancou por o sector dereito, xirou para a esquerda, amagou, golpeou ca esquerda. Ollo, algo floxo para su partido, cartón amarelo para Adrián Alcaina. Bruno, sí, pola acción anterior que… Eu creo que é pola protesta, Por la acción anterior, sí, de la protesta, efectivamente. O balón, el considera que gesto igual que yo fixo o xogador do Malpica, ¿Cómo Fran. se reanuda esta xogada, Bruno? Perdona. Neste caso con un tiro libre indirecto donde se comete a infracción, é dicir, donde se comete a protesta, que é o que está indicando ahora Alfonso Camaño. Pues vaya, non había nada e agora hai unha falta, Sí, a veces eses nervios xoganos unha mala pasada. Sí. Non había nada e agora hai unha falta peligrosa. Alberto, vai a lanzar Adai. Adai para un diestro, Fabián Ponzurdo. Non, é Cristian, non? Hai cambio no Malpica. Última ventana. Entra con número 19 Villar. Retirouse. Non sabemos quen. Isaac Rojo. Pois Villar ocupará o lateral dereito. Saluda a Manu Nogueira. Hai que decir, señores, porque por aí sempre hai temas de na costa, deportividade total. Comentamos eso despois, porque hai unha falta peligrosa. Eu creo que vai. Aí vai Adai! As mans de… Está enfadado Sergio Patacán. Sergio está moi enfadado. Creo que veo o equipo algo relajado, Aí está Michael Vilela, que ese sí que non se relaja. Balón para Iván. Iván xoga con Adrián. Adrián abre a Mauro Romaní. Adrián Alcaina. De novo Adrián. Balón largo. Carlos Costa. Quen chegou? Quen a perdiu? ¡E fora! Bruno! Aquí tes chicha, Bruno. Para min aí hai falta. Por o banquillo Muxián tamén. Para ti? Para min, bueno, a ver, a acción é moi rápida. Sí que hai un agarrón o delantero Muxián. A xogada continúa, é verdad que pudo ser acabar en gol, e pudo acabar, pois neste caso, unha xogada clara, tiro a portería e vaise por riba da portería. Tirou de veteranía García aí, Sí, a verdad que si pudo haber señalado infracción, bueno, pois a verdad que a gestión da xogada casi prefería que acabara nun tiro a portería, como ben fixo o Alfonso. Entonces, esa gestión de partido tamén é boa para o fútbol. Ubaldo Cerqueiro, como vai o por Ubaldo? Aí está Ubaldo, cotexando, mirando, nervioso, é deportivista Ubaldo, E despois a xente di, Ubaldo non lle justo o fútbol, Ubaldo no, bueno, eu creo que nadie sabe que Ubaldo, é dicir, foi un deses nenos prodixio do fútbol coruñés. Cuidado. Sí, neno prodixio. Seguimos con eso ahora, Alberto. Hai un home no campo tirado con Ollo que o Malpica non ten cambios. Eu creo que é Adai, non? Sí. No, é Garci. É Garci? Sí, é Garci. Sí, está, bueno, eu creo… Pode ser Garci, sí, é Garci. É Garci que está facendo un esforzo terrible, Terrible o esforzo que está facendo Garci. Calor pasa factura. Está parado ahora e a imaxe que a maioría dos xogadores pois están refrescándose porque a calor é potente. Recupera ese García, afortunadamente. Está a completar un partido excepcional. De momento non ten o premio do resultado, pero está a facer moi ben o número 6 do Malpica. O calor, o que falamos, No calor é terrible. Está facendo mella, Decíamos que Ubaldo, neno prodixio do fútbol coruñés. Pasan por diante nos Isma Pose, Antón e Julián para recibir as ordes de Pataca. Que a ver como os colocan no campo. Bruno, cantas ventanas lle quedan ao Muxía?
Unha ventana. Unha soa. Correcto, unha fiestra. Decía porque, eu non sei se o sabe moita xente, pero o Baldo foi un deses nenos que xogou cando o Deportivo apostou polo fútbol base, polas categorías inferiores. O Baldo Cerqueiro foi un deses nenos que xogou nas categorías inferiores do Depor nos comenzos das ditas categorías. Moi ben. Depois acabou xogando en Carnota, pero bueno. Bueno, un blanqueazul tamén. É un blanqueazul. Correcto, blanqueazul. Vai o blanqueazul a Ubaldo Cerqueira. Abre Carlos Costa. Ali está Manu Martínez. Na sombra. Aí vai o central, xa me lo dixen. Quen chegou antes? Carlos Costa. Quen chega agora? Carlos Costa. Quen marca? Nadie, porque Suso. Non sei se Suso, eu creo que sí. Sí, creo que sí. Detivo. Parece que sí. Confirmado. Parece que sí, parece que sí. Foi Suso. Detivo Suso nunha nova gran parada. O remate de Fran Moreira, que hoxe non está tendo sorte de cara ao gol. Hoxe non é o día de Fran. Fran asiste. De novo un xogador no suelo. Carlos Costa. Xa vos digo que non perde tempo, é bo rapaz. Non é capaz de perder tempo. Pregunta Ubaldo, ves, estas son as cousas de Ubaldo. Estas son as cousas de Ubaldo, Ubaldo. non estás atento á retransmisión. Dixámoslo ao principio. É un xogador que rompe líneas, arranca para arriba como si nada. É unha xogada moi clara que arranca de segunda línea. Sí. E agora fixo ya permuta defensiva, pois neste caso, Adrián Alcaina. Fíjate onde está Adrián Alcaina. Falta do Malpica, que se empeza a desesperar. Que minuto levamos, Bruno? 34 para 35. Xa van 34. Sí, señor. Isto está na reta final do partido, señores. Nerviosismo na grada do Muxía. A xente de pé. Por fin levantarán por fin esa primeira copa. Eu, de verdade, que daquela final que xogou en C, vin a unha persoa como era Michael, totalmente afundida por... Ai, Fran Moreira, perdona. Cada vez que fala Alberto pose en peligro. Non polo que di, sino polo que fan os xogadores. Dalle, Alberto. No, deixa... Dicía que vía un Michael afundido. Hombre, cando perdes unha final... E dicía que non iba a ter outra oportunidade. Bueno, Pois mira se a ten. Mira o se a fútbol ten. devolveu ya e... Está a 9 minutos máis desconto de levantar a súa primeira Copa da Costa con Muxía. Casi nada. Mateo, xoga para Manu, Manu para Nogueira. Nogueira que o teo ao horizonte e xoga sobre Mauro. Poñen tranquilidade, Mateo de novo. Mateo filtra un balón para Manu Martínez que se quixo ir, pero Damián non lle deixou. Adrián Alcaina que recolle todo o que pasa. Abre para Thiago Muiño. Thiago Muiño inicia a aventura en solitario, pero apoiase en Víctor. Víctor para o Capi, para Michael, que xa luce o brazalete. Detalle de Manu Nogueira, que lle cediu o brazalete nada máis entrar ao campo. Iván Bouzón, 345 pases concretados. Mateo desplaza sobre Nogueira, moi solo Nogueira. Eu creo que se equivoca o Muxía, o Malpica en deixar tan solo a Manu Nogueira. Pero evidentemente o que dicía Alberto, o físico xa está pasando factura. Manu para Manu. Fora de xogo, claro. Fora de xogo, claro. Garci non pode. Desespérase Garci. Entre os manos estaba o xogo, perdón Alberto. Que se desespera Garci porque non pode, sabe que non hai cambios e de verdade que creo que Bruno nos dixo que o Malpica estaba xa sin ventanas de cambio. Efectivamente, o Malpica agotou as tres fiestras, fixo un cambio no descanso, cual non conta como ventana, entón sí que fixo unha na primeira parte e dúas xa na segunda e agotou o límite de sustitucións. Esa da primeira parte, se non foi por bueno, isto a toro pasado, claro, é moi fácil decidir, non? Pero se non foi por un problema físico, igual van os cambios fora do Muxía. Muxía. Esperado ao descanso, non? E o Muxía tamén vai acabar agora o número de ventanas. Retírase Mauro Romaní, autor do segundo gol, que quería vir por aquí, pero dixo Alfonso, non, vai para a grada e dá voltiño ao campo, meu rei. Tamén se retira Adrián. Fran Moreira. Sí. Retírase Fran Moreira, que hoxe non acudiu a cita co gol, pero sí a cita cas asistencias. O que entra polo sitio de Mauro é Julián. O que entra polo sitio de Fran Moreira é Isma Pose. Ollo, a ver se o vedes, porque corre que se las pela. Como corre Isma Pose. Solo 2 cambios. Bueno, un apunte táctico, Óscar, que Damián colocouse de delantero no Malpica. Sí. Este árbitro vale para todo.
hai que entender de táctica, de técnica e de todo. Un árbitro necesita ter moita información sobre o partido. Está facendo un alexanco ahora mismo. Bueno, David Baña está facendo un alexanco con Damián. Sí, moito dos árbitros que fan o curso de adestrador. Efectivamente. Pois tiñamos que facer os entrenadores cursos de árbitros. Bueno, xa hai unha asignatura dentro do propio curso que é reglas de xogo. Curso, sí, no, eso xa sei, pero curso. Falta de Carlos Costa sobre Adai, que se desespera. E Alfonso, para calmar as protestas de Adai, gestiona ben, creo eu. É un agarrón persistente, non é un ataque prometedor, pero sí un agarrón persistente, por lo tanto, cabe a opción de sacarlle tarxeta amarela. Ubaldo. Ventaxa. Manu Nogueira. Suso. Manu Nogueira que se enfada con Chicha ou Chicha con Manu. Chicha con Manu, sí. Non sabemos moi ben por qué, pero aí pasou algo. Ubaldo. Dá unha voltiña por Pucela, meu rei. Xa está feito, pero bueno, hai que informar. Está feito, Ubaldo. Siguen igual, 0-2. Como vai o Almería, Ubaldo? Real Sporting de Gijón, Almería. Estamos esperando a información de Ubaldo Cerqueira. 2-0, Óscar. Está máis rápido o árbitro. Cristian para Saúl. Saúl para Cristian. Combina ben ahora Malpica. Centro de outra vez Carlos Costa. Aí vai Damián. Damián con, creemos que era Chicha, golpeou ahora Adai. E o balón foi tranquiliñamente ás mans de Iván Bouzón, que dá o enésimo pase acertado. Controla. Aí Chicha vai con todo. Golpeou a Isma Pose. E hai que recordar, Bruno, que Chicha ten amarilla, Efectivamente, foi a primeira tarxeta do partido na primeira parte por unha acción temeraria ali diante de David, do asistente de número 2. Ben peritada por Alfonso. Víctor con Iago Muiño con Julián. Rouba Brais, que foi o que golpeou antes a portería. Dicen eu Chicha, pero non foi Chicha. Aí ten o balón Villar, que retrasa para Suso, que sí é certo que vai perdendo 2-0, pero tuvo 3-4 intervencións moi boas, Bueno, creo que vai no... Moi seguro Suso. Balón para Brais. Agarra Manu Martínez. Falta a favor do Malpica. Saca rápido Entramos Brais. nos últimos 5 minutos do partido. Minuto 40. Moitas gracias. Espero. Aí vai. Cuidado, profundidade para Adai. De novo Mateo. Que partidazo de Mateo, Dios mío. Como está Mateo nese lateral esquerdo. Como creciu este xogador. Pide fora de xogo, pero non. Corta de novo Mateo. Adai non pode con el. Saque de banda. O propio Adai deixa para Villar, que a vai colgar. Arriba Cristian. Arriba Raúl. Arriba Damián. Arriba Saúl. Quédanse García e Chicha. No borde Brais. Saca. Aí está o balón. Ui, que hubo aí? Non hubo nada. Parece máis un choque, pola reacción dos xogadores parece un choque. Balón largo, e aí vai a pesadilla de Manu Nogueira. E Chicha hacia Suso, que cambia de ritmo para coller ese balón. Bruno, decías que sí, que parece un choque entre dous compañeiros de equipo de feito, por lo tanto nada que destacar de xogada. Choque sin máis. Efectivamente. Un sigan de manual. Xa entramos nos minutos máis críticos do partido, os minutos finais, donde sí que hai que ter en conta ahora os xogadores que teñen tarxeta amarela, os nervios do partido, do resultado, eso creo que Alfonso vai non ter moi en conta. Sí, bueno, o que falábamos antes con Bruno, non? Acabar esta final sin tarxetas, sin complicacións, ben para todos, para o colectivo arbitral, para os dous equipos e bueno, pois cando acabe felicitar ao campeón e pouco máis. Aí va Isma Pose, encara Garci, hai un xogador do Muxía con calambres. Manu Nogueira deportivamente que lle está axudando. Garci que bota o balón fora para que sexa atendido o compañeiro. Cansado Garci, que fixo un auténtico partidazo. Aí está Alfonso reclamando o balón a Sergio Pataca porque vai a reanudar el o xogo con un balón a terra. Exactamente. Manu Nogueira que non para de axudar aí o xogador
que non alcanza a ver quen é o xogador do Malpica con calambres. Creo que é Cristian. Alberto, tes mellor posición aí pa velo, non sei se é Cristian. Manu, que tamén está canso. A verdad que as facianas dos xogadores, tanto dun equipo como do outro, vaya esforzo fixeron. Vaya esforzo fixeron, madre mía. Pois aquí están ao noso carón os xogadores non convocados do Muxía, os suplentes, xa todos de pé, todos nerviosos. Queren que acabe isto, queren levantar a copa, queren ver a Michael Vilela. E queren auga fría. E os do campo están dicindo, atendédeme, porque queremos agua. Agua en cantidades industriales. Como andas de oído, Alberto? Pois un pouco mal. Xa cho dicen antes. Sí, que tiña que ir a C, a Ordes. E a Lalín. Quédame un pouco de aprendiches, Alberto. Preferir a C. Preferir a C. Aprendiches. Bruno. E fago gasolina ali en Bazarra. Dime, Óscar. Espérate en Lariño, Bruno. Ali estarei, Óscar. Imos de comer un ado Moncho. Pero que vas a invitar a Bruno e a min non? Vou invitar a Bruno a Moncho. Despois Sí. el, o faro que pague el, porque cuidado co faro. En serio? Aí tan que levar a dona, disfrutar dunha noite aí no faro de Lariño ou no faro de Fisterra, eso é un espectáculo. A ti, Alberto, vou te invitar a Seiras. E logo porque o Porque aí Aseiras? cómese de vicio, Alberto, nas No, Seiras. eu de verdad que- Restaurante Albergue Aseiras de Lires. No. Con Pablo a cabeza. Reanudamos, Alberto. Reanudamos e o Malpica tuvo que sair Cristian por lesión, e por lo tanto o Malpica está con 10 xogadores sobre o terreo de xogo. Pon con un árbitro en su vida, está todo. Sí, señor. Nos falando de comida, pero él, biches. Non perde detalle. E Darty. non ten papeles, No. Teno todo na Non cabeza. perdes papeles. Sí, sí. Non perdes papeles, Non porque non perdes nos ten. Centro de Villar que cae nos pés de… Eu creo que Iván Bouzón tocou máis veces o balón co pé que cas mans. 413 pases de Iván Bouzón. Acabo de mirar 413. na estadística da UEFA. Espera, 400. Quedan 13 porque se fallou uno. Aí vai, Michael Vilela, que impón a súa lei por arriba. A Dai, que é un poquinho máis pequeno, pois sufriu as consecuencias. Bo control de Brais. Vaise Brais. Está apretando moito Muxía. Temos que dar falta de Brais sobre Adrián Alcaina. Tranquilo, xa. Temos que darlle a razón a Alberto Pose. O aspecto físico Sí. está facendo moita mella, pero tamén hai que dicilo, o Malpica tuvo que correr detrás do balón, o Malpica tuvo que apretar máis, tuvo que cambiar de ritmo. Bruno, Vamos co añadido, 6 minutos. 6 de desconto nos indica Bruno. Levanto o cartelón Manu Castro, que os está na súa casa. O vimiancés Manu Castro, adscrito a subdelegación de árbitros da Costa, que si non me equivoco, Bruno, corrígeme, Manu xa estuvo na delegación de Santiago, ¿verdad? Efectivamente, Manu empezou tanto no cursillo como os primeiros anos arbitrales en Santiago, pero desde a creación da subdelegación, pois, como bo costeiro, veu a casa. 6 minutos desta maravillosa final. 6 minutos para que remate o mellor fútbol masculino do mundo. Saque de banda para Malpica. Saca Garci. Golpea Villar. Porque o fútbol femenino non acaba, Alberto. Temos a final a semana que ven en Santa Señor. Comba. Un C. Que me xoga? Un C Xallas ou un Xallas C. Non sei. Favorito para ti? Favoritas, perdón. Favorito. Móllate. Móllate. Teño que mollarme. Hombre, como para me fixeches mollar aquí? Para eso hemos venido. Xallas. Sayas. Bruno. Favoritas para esa final. Pois temos 4 árbitras na subdelegación da Costa. Aquí moi cada un ben- tira para o seu pau. moi ben preparadas e calquera delas, Calambrazo para Manu Nogueira. calquera delas pode ser unha… No, me refiero, Candidata. eu refería ao resultado, Aí non me mollo. Aí non te mollas. Como buen árbitro, Como árbitro. Como buen árbitro, solo se moja Mateo Laoz. Si Manu Nogueira antes axudaba ao xogador do Malpica porque tiña un calambre, quen sufriu o calambre ahora? Manu Nogueira. Manu Nogueira. E os xogadores do Malpica, raudos, axudando o xogadorazo. Eu creo que o xogador da temporada para min na Costa, Manu teño Nogueira. que dicilo, é Manu Nogueira. A sus pies, don Manu. Falábamos antes e non profundizamos no tema. Mentre estaba o balón parado, pois vamos a profundizar no tema. Deportividade máxima. Quero resaltalo, porque moitas veces por aí fora digo, o fútbol da Costa, moita paixón, tal, pero aquí, señores, dúas aficións que se comportaron de luxo ao largo de todo o día, non solo no partido,
porque Vimianzo estuvo ateigado de xente todo o día. E aquí no campo, cada un animando os seus, todos mezclados, e os xogadores máis de lo mismo, Bruno. Efectivamente, cabe destacar que o fútbol da Costa é paixón, pero o fútbol da Costa é respeto e deportividade, e estáse vendo hoxe no campo. Ubaldo, quen se acerca por aí, Ubaldo? Llega un corviño, ven pa aquí. Un cuervo dorado. Vas vivir os últimos minutos comigo. Vas ter a sorte de ter a Clapton en directo. E a Clapton, a Eric. Tu vida te esperabas. No, Eric no. no, Eric era mano lenta. Medrouche a nariz, non estás dicindo moitas mentiras. No. Seguro? É o pico do Corviño. A que É o me- auténtico pico do Corviño. A que me vas a invitar? Guayú. Veña. A un guayú. Oh, un guayú escoita na nadie, lonxa. Non escoita ninguén, non soy ninguén, ti tranquilo. A lonxa de Álvaro. Ollo. Parry, se queres comer ben, a lonxa de Álvaro, Parry. Vale, apunta aí. Tes a Xesús Sí, Búa. señor. Xesús Xesús Búa, vaya pedazo de fotógrafo. Sí, señor. Golpea Brais. Unha das últimas, debe Damián. Quen ya tocou antes? Michael Vilela. O capitán Álvaro, que está a escasos minutos de facer cumplir o seu soño. Eu creo que está... Que levantar a copa. Cantas copas vas levantar ti, Álvaro, esta noite? Bueno, se leva o jugo. Pero Michael creo que está para renovar 3 ou 4 anos. Mínimo. Mínimo. Aí golpea Iván Bouzón. 465 pases dou. Fallou un. Quen é ese rapaz? Bouzón. Bouzón. É un rapaz. Manu Nogueira. Outro tamén. Con calambres. Para Isma Pose. Isma que mete un balón para Adrián Alcaina. A Oye, Adrián. xogada que habilita Adrián que se deixa caer. Bruno. Pois a verdade que é unha xogada rápida, é unha xogada dividida, non vexo nada máis que unha acción non punible. Eu creo que esa xogada na primeira parte acaba. Eu creo que esa xogada Ahora necesita está que sea un cansado poquinho xa. máis clara, un poquinho máis polo minuto que é, necesitaríamos unha xogada, un derribo máis evidente para poder señalizar como penalti. Exactamente. De novo Mateo. Partidazo de Mateo. Manu Martínez. Controla. Para Adrián Alcaina. Manu Martínez que recibe. Xira sobre o seu corpiño, pero botou na fora. Vai sacar Saúl. Saúl para Villar. Villar para Saúl. Manu Martínez do medio. E Saúl devolve ya. Que o remate do partido non entre ninguén no terreo de xogo, grazas. Avisan por megafonía que non entre ninguén no terreo de xogo ao finalizar o partido. A invasión rosiña ten que esperar. Garci. Minuto 50, Óscar. Hoy queda un último minuto do partido. Alberto, queda un minuto desta maravillosa final. Pois Álvaro, ¿cómo estás? Quédanos o gol de Vítor. Falta o gol de Vítor. Falta o gol de Pronosticamos, nosotros dos non acertastes, Álvaro, Sacho dijo. Fai 10 anos, dixenlle a Vítor Alcaina, ganaremos unha Copa da Costa, Vítor. Que dis cousas, pero que dis moitas cousas, Álvaro. Sí, Algunhas acertarás, non tamén? Sí, exactamente. Cando falas tanto, malo será que non... Exactamente, Garci golpea, aí vai Damián. Carlos Costa, 37 balóns de cabeza cortados. Manu Martínez, derriba Saúl, tarxeta para Manu. E vai ser unha das últimas para o Malpica. O banquillo de Muxía vai invadir o campo, digo que diga o da Federación. Sí. Vai invadir o campo, sí ou non? Entendo, pero Alberto Cerqueiro que ten unha perna en Pucela. Ubaldo Cerqueiro. Ubaldo Cerqueiro. Alberto Pose ten a outra. digo unha cousa, está moi ben que a Federación diga iso, pero vai a ser moi difícil. Eu digo unha cousa, que hai dos guardias civiles como dos mundos. Pero son de Muxía. Pero son de Muxía. Son os dous de Muxía. Golpea Brais. Aí vai Iván Bouzón. Morreu. Pito. Quedouse con ela. Mire si o árbitro previsible que vai pitar ao final do partido O cando golpea o árbitro Bouzón. levanta man. Aí está. Pica. Balón ao ceo de Vimianzo. Controlo. Isma Pose. E Chiña. ¡Campeón! ¡O Muxía! E o da invasión, pois bueno, vamos levando como podemos. A facción Muxián salta ao terreo de xogo. Os xogadores do Malpica acusan o esforzo e o disgusto do resultado, pero hai que aplaudir tamén o pundonor de todos e cada un dos azules, Alberto. Vaciáronse, sabían que a empresa era difícil, pero aí están. Eu creo que desde un principio a vitola de favorito a tiña o Muxía. Salir con eso, saliron a final cando todo o mundo cree e aposta polo Muxía é complicado.
saliron, competiron, tuveron as súas oportunidades, pero bueno, faltoulle aí pois un puntiño, non, ese gol que os metera e bueno, pois ao final o Muxía lévase esta copa e teño que dicir que tamén merecida ao equipo muxián que leva anos demostrando que é un equipo punteiro, que ven para quedarse e dende aquí noraboa. A invasión pois quedou así daquela maneira e agora vamos a proceder a entrevistar a unha das persoas posiblemente máis felices en este momento. Juan José Busto, amigo, ¿cómo estás? Non sei describo con palabras isto, Óscar. Temos con nós o presidente de Muxía que non é capaz de articular palabra. Parabéns. Sabes que me alegro enormemente, sobre todo por xente como a ti. Moitísimas gracias. Sobre todo pola nosa afición, polos rapaces que merecíano moito, ademais. Sí, todos vos. Sí. Que sintes neste momento? Unha alegría inmensa. Non se pode explicar con palabras. A verdade que non se pode explicar. Pois disfruto, amigo. Non te entreteño máis, que tes que ir a celebralo e mereces celebralo como se debe. Me alegro moitísimo. Parabéns. Gracias. Parabéns. Cuidado aí. Vais a emocionado. O présido Muxía. Alberto que se funde nun abrazo. Bruno. Quería aproveitar. Vigílame aí o tema deportivo. Aquí estarei. Porque queda un cuarto de hora en Pucela, non? Correcto. Queda un cuarto de hora en Pucela para outra celebración. Neste caso, do Deportivo, que vai ascender a primeira división 8 anos despois. Aí está a xente do Muxía abrazando os seus, porque a verdad que esta selección merecía un título, merecían levantar esta copa e por fin o van a facer tras o intento fallido do ano pasado. Este ano vai a Copa da Costa para Muxía. Temos con nós o alcalde da vila. Moi boas, como está? Parabéns. Boas, de maravilla, xa ves. Non está tan emocionado como o presidente, veo o presidente ahora aquí e non foi capaz de dicir máis que 4 palabras. A ver se o alcalde nos di algunha máis. É normal, bueno, xa iba sendo hora, non? 2 finales consecutivas e 60 anos desde a última que xa choveu, pero bueno, merezo nos rapaces. Eu noraboa aos muxiáns e noraboa aos de Malpica pola súa deportividade tamén e bueno, este é un día de festa para nós. Alcalde, falábamoslo antes, unha deportividade entre as aficións ao longo de todo o día, e no campo, chapou os rapaces do Malpica, chapou os rapaces de Muxía, deportividade absoluta. Total, é o máis importante. Bueno, xa se viu o ano pasado tamén en C. Nada, os rapaces son así super deportistas e a xente xoven ao que ten. Vouche corrixir, non son 2 finales seguidas. Son 3, porque o equipo femenino sí, o ano pasado disputou a final tamén. E este ano estuvamos ás portas tamén. Efectivamente. Faltou pouquiño para facer doblete. Unha maravilla. Me alegro, parabéns, disfrúteo. Gracias. Venga, un saludo. Óscar, aproveitamos e darlle noraboa ao cuarteto arbitral, que non faláramos dele ahora na final. Pasamos inadvertidos, como debe ser. E aquí tes o artífice, a don Alfonso Camaño, que creo que hoxe sentou unha cátedra aquí en Vimianzo. Efectivamente. Temos con nós o árbitro do partido, Alfonso. Que tal, Alfonso, como estás? Cansado e acalorado, imagino. Sí, a verdad que lle chegou bastante o calor durante o partido. Os xogadores tamén se veu que sofriron, que non había momentos do partido que lle querían dar ritmo, pero non podían ao xogo, porque chegáballe un partido bonito, moi limpo, desde o meu punto de vista. Agradezo este tipo de encontros no que os xogadores se portan ben, porque lle favorecen tamén o traballo ao equipo arbitral, a súa labor. Falábamoslo aquí, falábamoslo con o teu compañeiro Bruno. A verdad que a deportividade foi a nota predominante no terreo de xogo, tamén antes que as aficións, pero creo que os xogadores se comportaron moi ben e foi unha final moi deportiva, non? Estou de acordo co que dis, Óscar, un partido moi limpo, moi bonito, e así dá gusto porque creo que desde o meu punto de vista que disfrutamos mellor da final, porque non hai enfrontamentos entre eles, non hai piques, e iso tamén axuda que a grada este tranquila e haxa un bo ambiente en general para disfrutar todos desta final, que para mí é o partido máis bonito que temos ao largo do ano. Pois, Alfonso, felicitarche polo teu bo facer e dos teus compañeiros. A felicitación de Bruno Alfonso, unha final donde ganou Muxía e tamén ganou o trío arbitral porque realizou unha grandísima labor. Parabéns, Alfonso. Moitas grazas.
e deixo seguir ca vosa labor aquí. Pois aquí tiñamos a un dos protagonistas da final, o árbitro Alfonso Camaño. Ahora estamos á espera da entrega de trofeos, mentres Alberto Pose e Ubaldo Cerqueiro buscan protagonistas desta finalísima. Temos de camiño aquí o míster do Malpica, que se vai acercar a esta nosa posición para falar con el. David Baña, que non ten que estar para nada triste, aínda que agora o momento é difícil, pero creo que a temporada do Malpica é de sobresaínte. Faltoulle por a matrícula de honor, pero non estivo moi lexo delo. David Baña con todos nós, o adestrador do Malpica. David, sei que este momento é durillo, pero estaba dicindo ahora en antena, os meus parabéns ao Malpica porque a temporada é de sobresaínte, faltoulle por a matrícula de honor. ¿Cómo estás, amigo? Bueno, ahora estoy bastante fastidiado, lo que pasa es que, bueno, hay que... Mañana seguramente que sale el sol de nuevo. Sale el sol, co paso dos días valoraredes o que fixestedes, porque non solo fixestes unha boa liga regular, aínda que vos deixastedes ir un pouco ao final. Eu creo que esa distancia entre a semifinal e a final pasou vos factura. Na Copa o traballo foi espectacular do voso equipo, e creo que hoxe competistedes moi ben. Si é certo que os primeiros minutos, pois ese acerto do Muxía nas dúas chegadas por banda dereita vos lastrou, e foi moi difícil despois, non, facer ese gol para meterse na final, non? Yo creo que la clave fue el palo de Seido. Si te vas 2-1 al vestuario, pues bueno, viendo la segunda parte, aquello será normal que iban a replegar un poco al ir 2-0 por delante. Si te vas 2-1, creo que ahí tendríamos alguna opción más, porque ellos no iban a jugar tan cerrados. Falábamoslo aquí, a clave non é o mismo irse 2-0, evidentemente, que irse con ese 2-1, e incluso David, na primeira xogada da segunda parte tiveches unha nova ocasión para metervos de novo na final. Sí, lo que pasa es que ahí Diego decidió pasarla cuando creo que podía haber seguido un poco más y tirar él, porque estaba centrado, pero bueno. Somos nervios dos rapaces. Os meus parabéns, amigo. Creo que digno finalista, competichedes ante un equipo que anda moi ben, que é o Muxía, e que é a súa segunda final consecutiva. E hoxe, pois o Malpica non ten, evidentemente, estades tristes, pero creo que debedes sentirvos orgullosos. Parabéns, amigo. Muchas gracias. Venga, nos vemos. Chao. Uy. Siguen os actos de entrega. Pasaron os árbitros a recoller a súa medalla. E agora vamos a ter con nós un novo convidado aquí en Que Pasa na Costa. Isto non remata, señores. Bruno, como va o Depor? Pois sigue 0-2, Óscar. 0-2, como vai o... Minuto 73 xa. E o Sporting de Xixón, Almería? Marcou Almería, vamos 2-1. Cuidado aí, co Almería é moito darlle a volta ao final. E acaba de empatar o Racing de Santander e Málaga. Ojo, hai goles por todos os lados. Temos con nós a un dos directivos da Costa que máis traballa polos seus. Manel de Soneira, Manel de Vimianzo, Manel de Frixe. Canta xente conoce o de Frixe, Dios mío. Aplauso grande ahora para o Malpica, que pasan a recoller as súas medallas e o seu título de subcampeón. Ollo, non é un título menor, é subcampeón da Costa, que moitas veces non valoramos estas cousas, pero ata aquí só chegaron dous. Manel, como estás? Pois moi ben, a verdade é que moi ben. Noraboa Muxía e noraboa Malpica, porque é o que acabas de decir ahora mismo, non é fácil de chegar aquí para nada. Eu quero darche os parabéns por todo o canto fixestes para que nós estuéramos hoxe aquí, pudéramos retransmitir. Non sei como salería isto, porque estamos en antena e, bueno, non sei como foi todo, pero a verdad que tanto vos como o Concello xo deixamos en antena, como Soneira, como toda a xente, Roland, ti, todos os teus compañeiros. Non só hoxe, Que Pasa na Costa ten moito que agradecervos, porque semana tras semana, resultados, goles, aí estamos molestando sempre. Oye, mándanos os goles. Manel, moi agradecido. Creo que a final tivo un escenario espectacular, moi digno, un campo abarrotado de xente a pesar de estar xogando o seu ascenso o Deportivo da Coruña. Eu creo que tendes que tamén non vos van dar unha medalla, pero tendes vos que colgar a medalla do bo facer hoxe aquí en Vimianzo,
No, ti sabes perfectamente que ao final non é que o queramos, pero sí que eu estou orgulloso sobre todo da nosa directiva porque estiveron currando moitísimo, sí que intentamos que os actos de todo o día fora o que falamos moitas veces, que sea a festa do fútbol da Costa, que creo que é o importante. E ao final, hoxe aquí creo que o conseguimos, pola mañan ca formación, despois cos concertos, aí da man dos chicos do Orballo Cultural, Mano Nogueira, un fenómeno. E ahora mismo é que é o colofón perfecto, porque 2000 personas ou máis, porque aquí no municipal cheo hasta bandeira. Estou orgullosísimo. Creo que evidentemente hai cousas que mellorar para outra vez, pero a grandes rasgos creo que estuvo ben a organización. Senón que nos perdonen no que nos podemos equivocar. Non hai nada que perdonar, só o único que podes mellorar é que pagamos este Soneira na final. Ojalá. Ojalá, desde aquel 2016 que perdemos ali en Mazaricos, ojalá. Facía calor aquel día. Aquel día era o contrario isto, viña xente da Playa del Ouro e morrían de frío ali, pero por eso ahora mismo entendo que lle está pasando a Malpique, ahora mismo non son capaces de velo, pero é que me alegro un montón por Steven, por Charro e por xente desta que está currando aí todos os días, de verdad. E despois, no Muxía, tío, ao final sablo, teño aí meu afillado, teño meus primos, teño a miña familia aí, que estou contentísimo, pero bueno, teño que estar desde un segundo plano e ir ahora son deles a darlle un abrazo porque de verdad que están competindo de maravilla. Pois aí temos, Manel, moitas gracias por todo unha vez máis. Vamos a disfrutar agora da entrega da Copa de Campeón. Van pasar os xogadores un por un con Sergio Felipe Vilela a cabeza, Sergio Pataca, adestrador, que está facendo un traballo espectacular con todas as letras neste Muxía que vai levantar a súa primeira Copa, ollo, a súa primeira Copa. Puido ganala fai anos nunha eliminatoria contra os Sallas, nunha final contra os Sallas, na que caeu derrotado, e o ano pasado volveu a caer derrotado co Dumbría. No ano 66 tivo que ir Bruno esa final a un partido de desempate. Era a final a doble partido. Empataron e foi a un partido de desempate que se levou os Sallas. Histórica final, donde sí, señor. Óscar. Sí, señor. Pois aí van os xogadores muxiáns recibindo o abrazo do presidente que pasou por estes micros emocionado. Moi emocionado, Juan José Busto, pai de Julián Busto, un dos xogadores da plantilla. Aí está un por un abrazando os seus rapaces, a Javi, a Víctor Romani, a Víctor Alcaina. Aí vai o abrazo co seu fillo, momento espectacular, pai e fillo campeóns de Copa. A Brais, a Conguito. E aquí ven o cuarteto arbitral que xa se despide pouco a pouco, van cedendo protagonismo os campeóns e temos unha nova convidada. Está con nós Noelia Freijeiro, concejala de Malpica. Moi boas tardes, Noelia. Boa tarde. Como estás? Bueno, un pouco triste, pero... Pois eu creo que deberías estar orgullosa. Pero moi orgullosa. Triste, sí. Entendo que estés. Triste, pero moi orgullosa. Eles, a verdade é que perderon un partido, pero gañaron o respeto, o orgullo de todo un pobo, que eso non o van perder nunca. Non todo é o resultado ás veces, Efectivamente. Evidentemente, eu sei que eles querían levantar a Copa, David quería levantar a Copa, pero eu creo que a temporada, tanto na Liga Regular do Malpica como sobre todo na Copa, porque despois a Liga Regular, ao ter o objetivo cumplido, foise desvanecendo un pouco, pero na Copa fixeron unha trayectoria brutal, Brutalísima. Está todo o pobo está volcado con eles, todo o pobo está orgulloso deles, e iso é co que se teñen que quedar, que gañaron para o pobo de Malpica, son os gañadores. Falábamolo co presidente do Muxía, falábamolo co alcalde de Muxía, deportividade todo o día, hoxe me mianzo, dúas aficións de 10, tanto ao largo do día, con os eventos que hubo alrededor da final, como na final os propios xogadores. Creo que a deportividade foi a nota predominante. Efectivamente, pero bueno, tampouco tiña dúbidas. Moitas veces por aí din, oi, Cos da Costa teñen moita pasión. Eso nada, pasión, sí, pero, pasión toda. Pero saben estar. Pero saber estar creo que se demostra ano tras ano en todas as finales que se disputan. E non foi menos os afición do Malpica e a do Muxía. Noelia, os meus parabéns, creo que
o Malpica é un digno finalista. Decíamoslo antes, non todo o resultado, creo que se ten que quedar co que ti dixeches, que teñen que estar moi orgullosos e teñen que festexar, porque son segundos, non son nin últimos nin penúltimos, son segundos, subcampeóns de Copa, que non é nada, Efectivamente. Hoxe Malpica ten que festexalo igual, porque xa che digo, estamos orgullosísimos deles. O resultado foi así, pero foi un partido peleado, entón pois non hai outra maneira que festexalo. Me alegro moitísimo, moitísimas gracias e a disfrutar dese subcampeonato. Gracias. Vémonos. Pois aí está, Copa Feo, Michael Vilela, levanta a Copa, o Muxía, campeón da Copa 2026. Aquí no campo municipal Irmandiño, no concello de Vimianzo, unha final que vos levou Que pasa na Costa a través da súa canle de YouTube. E o campo está a reventar aínda. A xente do Malpica animando os seus, que teñen que estar orgullosos do traballo realizado, da tempada realizada. Todo elo as ordes de David Baña. E por parte do Muxía, a afición coreando os seus campeóns. Primeira copa que leva Muxía pa Vila da Marca. Vai ser noite larga en Muxía. Van a disfrutar como se merecen. Un club que está crecendo na base, que está crecendo no primer equipo, que fixo unha grandísima tempada en primeira regional e que corona a tempada ca matrícula de honor, que significa levantar o ceo de Vimianzo a Copa da Costa. Bruno. Dígame, Óscar. Pucela. Sigo partido con 0-2 a favor do Deportivo. 0-2 a favor do Deportivo. O que sea hoxe do Muxía do Deportivo, madre mía. Onde vai ir? Doble, pois a Vila a Vila da Barca. Oh, madre mía, que veñamos de Coruña para Muxía. Sigue a festa roxiña. Sigue a festa tamén do Malpica. Hai que dicilo. O Malpica foi un finalista espectacular. Non se foi do partido en ningún momento. É certo que eses dous goles caeron como unha losa, pero o conxunto de David Baña seguiu intentando. Tivo un momento ao final da primeira parte. Co golpeo de Seidú, que bateu no longueiro de Iván Bouzón, que creo que foi un dos homes da final pola tranquilidade que transmite, por todo que lle aporta o equipo e por todo canto fai ben en ataque, en defensa, parando na salida de xogo, liderando a defensa neses balóns largos á espalda que casi nunca teñen ventaxa os dianteiros. Eu creo que se lle faltaba algo a Muxía era esa portería blindada, porque hai que dicirlo así, esa portería está blindada. E non solo iso, tamén fai goles. Fixo un gol na tanda de penaltis en Verdillo para darlle o pase a Muxía. Asistiu a Fran Moreira no gol que lle fai Fran ao Sofán nas semifinales, que era do 2-1. E ese gol significou que hoxe o Muxía este aquí. E hoxe volveu a dar unha clase magistral, asistindo unha e outra vez os xogadores roxiños. Aí vemos un abrazo ahora espectacular entre os irmán Alcaina. Aí veñen os dous cara a nosa posición. E para mí un luxo ter estes dous rapaces hoxe comigo aquí, espectaculares. Aí ven Iván Bouzón. Vai a preguntar polo Depor, Bruno, acórdate. Iván, perdo Depor. No, é mentira. É mentira, Iván. Sube. Aí ven Sergio. Vamos a entrevistar aquí o Mister campeón e o porteiro campeón. Cuidado ca cabeza, que sodes moi grandes vos, parabéns. Estamos con Iván Bouzón e con Sergio Pataco, Mister e porteiro do Muxía, dous dos protagonistas do bo facer do Muxía nesta tempada, cunha final de Copa que por fin propiciou ese título. Iván, parabéns, como estás? Moitas grazas. Ahora, mellor que ao principio.
Mirei as estadísticas UEFA, completastes 465 pases. Poucos me parecen. Fallastes, cando dixen que estabas completando moitos pasos, fallaste lo primeiro. Son gafe. É o gafe do comentarista. É o gafe do comentarista, que non é comentarista nin a nada, pero bueno, aquí estamos. Sergio! Algún grupo tamén é miña que falla tantos pases. Bueno, mira que bo é o entrenador do Muxía, que o fallo de Iván, quere asumir el. Sergio, parabéns, amigo. Moitas gracias. Como te topas ahora mismo? La verdad que moi emocionado, Veo aquí o presidente, non fui capaz de decir 4 palabras, Sergio, 6 telas que dicir, tío. 6 telas que sacar. É algo moi grande ganar algo co equipo do teu pueblo. Quer dizer, ganei a Codumbría fai 2 anos e foi unha experiencia increíble, pero isto é outra cousa, sabes? Ver toda esa xente que se move por todos os campos de primeira durante toda a temporada, que fagan isto hoxe aquí é algo increíble. E vai para eles. Eu que estive en algo nese vestuario, teño que dicir que eu tiña un soño xa fai uns anos, desde que estive nese vestuario, que era que Michael Vilela levantara a copa e hoxe cumpliuseme. Pois a verdade que sí. Tuvo mala sorte de que estuvo lesionado, por todos os medios fixo o posible para poder volver, estuvo entrenando un mes antes de tal, cando lle dixen que entraba na convocatoria, pois colleu unha alegría enorme e agora creo que é a persona máis feliz do mundo. Sin ningún tipo de duda. Iván, vou seguir co Mister, porque teño unha pregunta aí para o Mister. Mister, se algo lle faltaba a este equipo, se algo lle faltaba, era un porteiro que subira, que dera un peldaño máis. Topámolo xa, non? Sí, home, por supuesto. Quero dicir, o salto de calidad do Muxía do ano pasado a este, creo que moito ten que ver con a chegada de Iván, lógicamente. Despois, ao final o equipo xa van 2 anos comigo e facemos moitas cousas millóns xa que facíamos ano pasado, pero ao final ter un porteiro do nivel de Iván é algo moi importante. Dixémolo en antena, non só para, asiste, marca goles, penalti en Verdillo, asistencia a Fran Moreira na semifinal. Iván, si algo lle faltaba ao Muxía é que as pezas se foran unindo e o traballo de Sergio dera resultado, sobre todo con un pouquiño de regularidade e tranquilidade nesta segunda temporada. Vese que o traballo é excelente do Mister, non? Como é ese vestuario con Sergio a cabeza? Vestuario, eu resumiría en familia. Vamos todos a unha, xogamos todos ao mismo. Non hai un que dese Toni, este ano estamos todos ben, a verdad. Entre un desbanquillo e dá o 90, 100%, 120, da igual, non hai unha mala cara. É un vestuario moi sano e moi bo. Todos nos conocemos, todos, xa che digo, xogamos o mismo, non hai un que despunte ou que xogue todos os minutos enchufado, ou que xogue un enchufado, da igual. Non hai unha mala cara. Teremos que facer unha encerrona e que firma a renovación xa, non? Já está máis que renovado. Sí. Máis que renovado. Seguro? Sí. Non terá unha oferta do Manchester City, mira que andan buscando entrenador, Pues, como si ven calquera. Non ofrezco yo por un sueldo. Eso, digo unha cousa. En primeira, creo que somos o único club que non lle paga aos xogadores. Desplazamientos, como moito. Nadie cobra. E isto, o que hai aquí ahora mismo, resúmense no Muxía. Con moito cariño para vos os dous, tendesme que deixar co Capi, que esta entrevista levo soñando todo o día con ela, Protagonista do partido. Mister, parabéns polo traballo. Iván, parabéns pola Copa, polo traballo, e a seguir, vale? Temos ahora aquí, ahora o que se vai emocionar vou ser eu, porque levo tempo desde que entrei en ese vestuario e desde que salín dese vestuario desexando vivir este momento, que é ver a Michael Vilela levantar a Copa da Costa, a mellor Copa do mundo. Amigo, parabéns. Como estás? Ahora mismo non son capaz de falar. Juan José solo dixo 4 palabras. Con a máis se dixe. Ahora mismo é que sin palabras, en shock. Ver este pueblo todo aquí, os bares cerrados de Muxía para estar aquí con nós. Abrímolos ahora, Sí, gastamos de todo tamén. Vos gastade que eu mañán teño que ir vender, Bueno, yo. Michael, cando pitou o final Alfonso, que sentiches? De quen te acordastes? Primeiro,
da miña muller e da miña filla, está claro. Sempre, eso sempre. Despois de todos os compañeiros, dos que estaban no campo, dos que estaban no banquillo e tamén dos que quedaron na grada, tiveron que quedar 4 sin convocar. O mérito tamén é deles. Hoxe saliron 11, outro día poden salir outros 11. Isto, non sei, nunca o pensei de ganar. Xa o ano pasado casi me retiro, casi non a gano, pero bueno, por suerte pude volver a ganar a Copa da Costa ahora con casi 40 anos. Queda sin palabras. Nos che renovamos 3 anos máis en antena, A verdade é que sí. Hai Michael Poano. Si a rodilla e a espalda me deixan, hai Michael Poano. Entonces vamos volver, Bruno, a ver a Michael Vilela nos campos da Costa. Eso para nós é un enchenos de orgullo. Michael, sabes que me alegro moitísimo. Disfruta, un saludo para todos os compañeiros. A verdad que se alguén merecía levantar esta copa era este, amigo. Moitas gracias. E agora vamos a celebralo. Todos para Muxía. Agora vou falar con Felipe, a ver se fala algo máis que o presidente. Felipe Vilela! Fúndese nun abrazo co Capi, non é para menos. Sube as escaleiras o delegado do Muxía, Felipe Vilela. Agáchate que eres grande como un día sin pan. Que sepas que o Deportivo tamén está a piques de celebrar como a vos, neste caso un ascenso. Bruno, como vai eso? Sigue en Valladolid 0-2. 0-2, se non fixo alineación de vida están ascendidos. Hombre, ti que es delegado tens que estar ao loro desas cousas. Amigo, parabéns. Moitas gracias. Como estás? Pois a verdade é que moi feliz, creo que é o día máis feliz da miña vida, polo menos deportiva. Xa, bueno, ganamos unha liga en terceira, no 17-18, se mal non recordo, un ascenso hai 2 anos, pero Copa da Costa é diferente, tío. Outro rollo. Diferente. Costounos moitísimo empezar, por exemplo, co San Lorenzo, primeira ronda, 0-0, fomos a penaltis. A seguinte co Camariñas, 4-0. Bueno, depois co Castriz tamén fomos a penaltis. Creo que fomos 2-0 perdendo na tanda, remontamos a tanda. Co Sofán xa nada, o Sofán é outro nivel, pero bueno, bastante mellor nós a verdade no campo. O final fomos un pouco para atrás porque eles tamén apretan. E hoxe, bueno, douse bastante ben, 2-0 rápido e aguantar o resultado. Decía Michael, están os bares de Muxía cerrados. Habrá que abrilos, non? Xa imos ahora abrirlos, xa. Pola conta que lle tan a todos. Vos consumide produto que miércoles teño que ir facer os pedidos, A cal vas ti? A todo. Daquela non así. Amigo, alégrome un montón, mereces todo o que che pase, tanto deportiva como personalmente. E hoxe sei que disfrutastes moitísimo deste momento e o que che queda aínda toda a noite para disfrutalo. Parabéns. Moitas gracias. Agradeces tamén a vos ao Fútbol da Costa que pasa na Costa por darlle visibilidade a un evento tan grande, porque a verdade que sin vos isto tampouco é posible. O evento grande facedelo vos, os que estades día a día currando nesas directivas, que non hai cartos no mundo que cheguen para pagar o vosso traballo. A seguir así. Moitas gracias. Falamos. Bruno, Óscar, minuto y resultado. Estamos no tempo de añadido xa na Liga Hipertensión. Pues vamos cantar o ascenso do Depor. Ubaldo que quer ir pa Coruña xa. Ubaldo quer bañarse e balano algunha fonte. Con 4 camiños, dis que non, unha fonte con 4 camiños. Que non sei onde celebrades, en 4 camiños, non? 4 camiños. Aí é onde van a celebrar os siareiros do Deportivo o triunfo do seu equipo, o ascenso a Primeira División. Teremos noso derbi o ano que ven. E iso é maravilloso para o fútbol galego, señores. O Depor está de volta e o Muxía é campeón da Copa da Costa 2026. Señores, foi un placer levárvolo hasta donde quixerades vos que chegara esta retransmisión. Que pasa na Costa? Feliz e contento de estar un ano máis na mellor final do mundo.